Bueno, moitas gracias a todos, moitas gracias pola vosa presencia. Encetamos hoxe as jornadas de outono coa presencia aquí de Antonio Reigosa e os seus compañeiros que forman parte da Asociación de Escritoras e Escritores en Lingua Galega, que se encargan de recuperar a literatura oral en todo Galicia. Nos pediron a colaboración a UNE para que montáramos o que eles le chaman unha polafía, que non deixa de ser unha, digamos, unha confluencia de persoas, de maiores e menores, que coñecen cancións, que coñecen lendas, que coñecen historias antiguas, e que eles están moi gustosos en recuperalas para poderllas transmitir aos nosos fillos e que non se perdan. Por ese motivo, tratamos de buscar a persoas naturais daqui de As Pontes, que nos contaran un pouco cousas da súa vida, lendas, cancións, para que Antonio e os seus compañeros as puderan recoller a través das cámaras e despois podelas colgar en internet para que todo o mundo as poida visualizar. Entón, con esta xornada de hoxe, damos por comenzado as xornadas de UME, que terán continuación o venres que ven, porque teremos a presencia aquí de un profesor de Historia Contemporánea da Universidade de Santiago, que é un experto en Historia Agraria e Historia do Monte en Galicia, e que nos vai a falar das consecuencias da repoboación forzada que houbo a través do ICONA en todo Galicia, e das consecuencias que tiveron nese momento e as consecuencias que teñen esa repoboación forzada actualmente, entre outras cousas, coa vaga de lumes que temos en Galicia, non? E, por último, o venres 15 presentaremos novamente a revista UME, que este ano cumple o número 10 e que é unha revista, digamos, que está consolidada na comarca. Este ano temos un gran número de autores que colaboraron cos seus traballos para publicala. É unha revista que conta con máis de 400 páxinas e que será presentada o venres 15 no salón, aquí, efectivamente, non na Casa do Peso, sino aquí neste local, na sala de exposicións do Mercado Vello. E quedades todos convidados tanto a xornada sobre o monte en Galicia, que se celebrará o venres que ven en Casa do Peso, e a presentación da revista UME que faremos o vindeiro venres día 15 aquí neste local, e que gustosamente serán agasallados todos os presentes con un exemplar da revista. Non digo nada máis, moitas gracias de novo pola vosa presencia e doulle paso a Antonio Reigosa, que é o noso convidado. Ben, pois, boas tardes, moitas grazas a Manolo e ao colectivo UME por prestarse a facer de intermediarios entre vostedes e nós, a sección de literatura oral da Asociación de Escritoras e Escritores en Lingua Galega, para poder facer hoxe aquí este acto que chamamos polafía. É unha palabra que eu creo que xa vai entrar no dicionario en calquera momento, unha palabra que inventamos porque nos parecía que había que conectar o que viña sendo esa invocada tradición popular con un presente, con un futuro que a cultura popular debe ter, ou polo menos nós creemos que debe ter. Por outro lado, o saber da xente está aí, e vai quedar prova manifesta hoxe no que se vai contando, e debe seguir estando aí. Ou polo menos nós, a través das grabacións destas polafías, e que imos subindo a página web da Asociación de Escritoras e Escritores, que neste momento pode que ronde xa os 900 vídeos, e pola cantidade de reproduccións que vemos que se están facendo desde o mundo da escola, desde o mundo da emigración, desde o mundo dos colectivos culturais interesados na cultura popular, pois parece que atinamos, que estamos facendo un traballo que era necesario, ou que polo menos complementa outros moitos traballos de outra moita xente que se están facendo alrededor da literatura e da tradición oral e en xeral das manifestacións da cultura popular. Estamos inaugurando a polafía número 33 e xustamente nestes días cumprí 10 anos o proxecto de circulación. É un circuito que non para, que leva, bueno, pues prácticamente
evidentemente non todos os concellos porque é imposible, pero todas as comarcas de Galicia fixemos algunha grabación, ou máis de unha, a máis próxima aquí, por un lado foi enxermada en Cabreiros hai uns cantos anos, na escola de Cabreiros, e polo lado da costa, en Ponte de Eume, tamén hai 4 ou 5 anos, e tamén en Neda, estaba desrodeados, faltaba as pontes. Pois tocoulle as pontes. Eu non vos coñezo a maioría dos que ides intervir, para iso está aquí Manolo, que se non vos coñece a todos, coñece a algún parente, alguén que lle debe algo, en fin, sempre hai un motivo polo que coñecer a alguén, en fin, chámase aquí, e veselle a cara, e se nos parece que é boa xente, pois grabamos, contanos, seguimos para diante, xa está, non? Isto é broma, tamén é broma cando dixo Icona, acordeime daquilo de Icona con perdón, que se dicía sempre, non? O Icona. Eu son de Mondoñedo, non sei se vos dades conta que temos polo menos 3 coincidencias os das Pontes. Temos o mismo bispo, eso, punto de vista espiritual é importante, non? Ter un goberno común. Temos tamén en común a lenda, que igual coñecedes, a lenda do nacemento dos 3 ríos, entre os que está o Eume, que igual a sabedes, e se non a sabedes vou non deixar, porque hai aquí especialistas que saben contala mellor que a mí, pero que en todo caso, neses 3 ríos, nalgúnas das versións tamén entra o Masma, que é o río que nace, pasa por Mondoñedo cara ao mar, non? E temos algo en común que seguro que nin imaginades. Toda a pedra que se meteu aí na térmica, ese non foi toda, foi a maioría, ese non foi a maioría, foi a mellor, veu dunha canteira de Mondoñedo, que é a canteira de Prado, que eu recordo, sendo ainda mocete, constantemente os barrenos aí tocando as narices porque quedaba xusto enfrente de onde eu nacín e me criei. Así que recordade que podíamos facer algún hermanamento, podíamos facer algo, non sei, ocurre vos algo seguramente os de UME. Pois estamos dispostos. Mirade, e xa deixo de enrollarme, aparte do tema da lenda dos terríos que nos emparenta, e do bispo que tamén nos emparenta, está aquí unha persoa que fixo un traballo, Esperanzas Piñeiro e Andrés Gómez, que fixeron un traballo intenso de recollida de lendas por toda a comarca, por toda a amplísima comarca, pero entre elas hai varias daqui das Pontes, e do entorno das Pontes, das Fragas do Eume. Por exemplo, unha aportación xenial que fixestes é a descoberta do unicornio negro que anda por as Fragas, que seguramente algún veríades, o unicornio negro. Parecese moito a un cabalo, só que ten un corno. Aí, bueno, eu vino porque resulta que no libro de Lenda en Lenda, que fixeron eles, hai un dibuixo ou é foto, ten que ser dibuixo. Porque os seres míticos non se deixan fotografiar, é imposible, ten que ser debuxo. Tamén eu aprendín e tomei moitas lendas, pero unha páxina web que teño que se chama Galicia Encantada, dunha historia das Pontes, dun traballo que creo que era cura, Enrique Rivero Rou. Berra un pouquinho. Teño que berrar máis? Sí, un pouquinho máis. E na casa dime que cale. Non sei como vamos facer. Bueno, en definitiva, imos empezar. Sabede, señora, saben que hai un monstro aí no lago? Sí. Xa o sabía. Eu non sei nada. Pero eu, mea que sí. Sí. Pois sai no inverno, de noite. E vamos a levar a casa, non se preocupe. Por onde empezamos? Podemos empezar polo documental, verdad? Eu creo que é o mellor. Resulta que hai, eu acabo de enterar, este é o bon das polacías, acabo de enterar que hai, que se fixo, que se elaborou un documental sobre, que se chama, que se titula Pedrón do Freixo, do que imos ver aquí un trailer. É que a mí, para unha cousa tan pequeniña, chamar de trailer, tiña que ser un avance. Bueno, é que eu referíamos aos coches. Bueno, un avance. É un documental que ainda non se estreou, que está acabado, que está feito, e que se estrenará nas Pontes dentro de non moito tempo, xa supoño que se comunicará a todo o mundo para que se poida ver, pero están aquí Alfredo, é dicir, dos que fixeron o documental, están
Alfredo, anotei en Varela, e Ángel, non me entendo Cordero. E con eles, que lles pido que se cheguen aquí, está precisamente o protagonista dese documental que vos coñecer agora. Que eu non vos dou o nome porque dicen que non o dan no documental hasta o final, pero logo resulta que lle puñeron. É que sei que ele non se chama así, aprendín despois. Pide pa aquí, por favor. Alfredo, Ángel e un señor que non sei como se chama, pero que é o protagonista do documental, que se chama Pedrón do Freixo. Como se chama usted? José María Tugueiro Pita. Fixaron que Pedrón? Bueno, son máis conocido por Pedrón que por José María. Porque o sitio onde vive vostede chamase... O Vilar. Pero non é o Pedrón, non? No, do Pedrón era meu Xa me pai. engañaron duas veces. Do Pedrón era meu pai. Por eso me quedou, me puñeron Pedrón. Bueno, pois entendín eu mal. Non é mal. Antes foi... No, pero ten razón que usted heredou o de Pedrón de seu pai. No. Tampouco. É o de miñas tías e miña avó. Ai, meu pai non me deixou. Vamos a deixar fora. Por aquí. Ainda estuve me a pagarlle na moneda. Quédese aquí. É millón que non. Quédese. Mire, vamos a deixar falar estes dous homes Que vale. que foron os que fixeron o E documental. vai falar mal de mí. Bueno, non creo que se atreva. Eu non sei. Entón, alguén de vos o que nos gustaría que contarades cal foi, por que decidistes facer un documental que supoño que conta algo máis que a vida deste José María. Vamos a deixar falar aí. Por que fala? Que irán saber. Eu son Ángel Cordero, non son galego, disculpado o meu galego patético, pero o que dixedes antes de que vais falar das lendas, Pedrón é unha lenda. É un señor que naceu, vais a ver aquí no trailer, nun sitio, e por nacer nese sitio donde naceu o seu pai ali, ele ainda non naceu, vou esperar un poquinho, por eso chamanlle Pedrón, porque o seu pai naceu ali. É do Freixo porque é da parroquia do Freixo. Bueno, pero cal é... É dicir, por que escollestes este home, por que escollestes ese lugar? Que queredes contar? Por me fastidiar a mí. E para mí non me mete el gato. Non sei, seguramente. Nós tratamos de contar a vida e a trayectoria dunha persona que tivo que aprender a facer moitas cousas, pero sobre todo tivo que aprender a facerse a sí mesmo. E non leva unha terra como o Freixo, era moi difícil vivir ali, e sobre todo sen un apoio familiar, non o tuvo, el operou despois, e agora ten todo o Freixo a seus pés, de familia, como que... O que fixen eu non fai nada, non fixo nada. Quizá eu creo que a mellor característica que define a Pedrón é unha, a súa vontade, e outra, a súa simpatía. Durante este tempo, esa longo, non recordo chegar a casa de Pedrón e que non houbera unha sonrisa de primeiro. Entonces, quizá hoxe, pois, quero darlle as gracias a Pedrón por prestarnos a súa vida para poder amosala nun documental no que creemos, esperamos que habemos sabido realmente explicar a vida de Pedrón, a súa vida complicada, como a de moitos tamén. Quizá en este caso é a representación un pouco da nosa Galicia. Tanto que falamos ahora da memoria histórica, non queríamos que isto se deixara pasar sin que os mozos, a nova generación, coñeza realmente como se vivía naqueles tempos e como se sigue vivindo en nós. Cantos anos ten, José María? Gracias, Pedrón. Ando no 85. 85 anos. Sí. Estes homes din que usted tuvo unha vida dura. Duro. Ai, é que é máis fora de aquí. Xa está no documental, tampouco ancorde moito, No, eu non é porque non comese, pero pasou toda a vida traballando na aldea. Viviu, menos naceu, 5 anos. onde estuvo? En Francia.
traballando en Francia. Sí, pero como non se entedo. E que facía ali en Francia? Ai, fixen queixos. Queixos? Queixos, brullé. Brullé? Ai, eu falaba francés cando vi. Que acordas algo do francés de por aí? Que lle facía os furados, Nada, é que os olhos aqui, que lle fundiou. Brullé. E pesaban a 140 kilos. Ai, cativo sin pego. Collía o queixo os 240 kilos en peso. Pero teñen moito aire, que teñen moito furado. Non lle digo que tían pensado despois de defeito. Sabe, iso se formábanse na cospa, e se formábanse os furados se formábanse na cara. Despois de que iban curados. Mira unha cousa, contoulles todo este sol. Todo! E tamén lles contei mal que non deixaron xa me aburrido. Era algún secreto que non lles contou? Hai algún que dou, sí, algún que E dou. pode contar? Non, hoxe non. A verdade é que paciencia tuvo moito. Tuvo moita paciencia. Paciencia. Alcuas veces non levaba o bastón, que alcuas veces que... Pero portábanse mal, non? Non, non. Oia, non noto que ás veces iban pola merenda na máis? Bueno, eu nunca fui para o rei. Non, digo que, bueno, vamos gravar, pero xe chove, xe non sei que... Iso non, nunca pensei, home, non é... Pero non lle daba importancia. Bueno, E dicía eu así, bueno, ten familia? para mí ben chega. Ten familia ali vivindo con vostede? Comigo non teño nada. Vive solo? Non máis que un vecino, que se chama René. Pero, bueno, que mami non é. É unha mesma máis por... É como máis que a mí. Son os dous que quedan É máis outra ali na reja, se chama. de cantos cando era vostede neno? Oi, eran moitos. Moitos que había na reja, unha, dúas, tres, catro. Había 6 vividores, e agora xa hai, somos 3. Non? A gente veio. Non, a xente na aldea. Certo, pechada bien. Certo. Bueno, pois... Eu tamén tiña maleta xa preparada. Sí, é moi grande. Bueno, moi grande tampouco non sumiu. Bueno, esa maleta non se preocupe que xa lle farán no momento que faga falta. Bueno, eu tamén houve unha señora, xa é a de anos, xa morro non era non, encargou a maleta a tempo. E fixo xa un vecino, nunca noutra que xa fixo un vecino. Esa que me teve antes de morrer, así que... Estaba para ter preparado para tomarle medida. Non, prepara. Bueno, usted non se apure, Pero eu non me apuro, é verdade. Pero con desconfianza non... Imos ver un cachiño pequeno dese documental, moi pequeno. Perdón. Moitas gracias, espero que teña moito éxito. ¡Hala! Aquí nace un meu pai, que se chamaba Andrés, do Pedrón. Por eso a mí me chaman Pedrón, porque o meu pai era de aquí. Botamos moitos anos e nos falaron. E despois, polo patrón do Freixo, por San Juan, viña para a taberna e falei, peguei o berro, ai meu pai. E según nos senteu, conoceu-me, e veu para cá por min e abrazouse en min, e abrazámonos, e saludámonos. E desde aquela falámonos sempre. E por iso nos tratamos como a los fillos, como a irmãos. Despois ele morreu e os fillos foron para as pontes e é unha maravilla. Aquela zona tan agreste, tan difícil, pero ao mesmo tempo con cousas tan naturales, foi onde conocí a Pedrón. Pedrón nació en Luita. Ali criouse, o pai parece ser que non lle fixo de caso, a mãe tampouco, e criaron unhas tías. A vida aquí era moi mala. Ahora que somos poucos. Despois de haber dado
todo o día, e iba por troitas pola noite. Cando había a época das setas foi o iniciador de recolección de setas para vendelas. Sempre foi o pionero en estas cuestións que despois seguiron outros moitos do pueblo. E meteu-me no bolsillo. E entonces vai a por e cantalle do mo outro. E se o sonille non ve, saltalle o número do bolsillo e matou. E quedou aquí morto, aquí todos os pedacinhos, aquí. E desde que se xuntou a xente toda, apañar os cachiños e... Porque era a persona máis alegre que se podía atopar nunha festa. Con él bailaban todas as mulleres, solteras ou casadas. E non lles importaba en absoluto, porque, bueno, Pedrón era Pedrón. 73! E 10%. Ai! Ainda pode haber unha mãe no gatinho. Que os ojos peores. Os peores, me cago en la... Este no me regalamos que soy María Peña, pero como no lo sé. Bueno, eu vou facer por velo, que rir e morrer un pouco. Que lle dure moito ese ánimo, esa alegría. Dá gusto, sí, señor. Cantas historias morren cada vez que se pecha unha porta. Centos, miles. Comigo viaxa Isidro Novo, que é un compañeiro da asociación, e que normalmente nas polacías fai o que vai facer hoxe, que é traer algún poema de algún autor ou autora que teña que ver co territorio donde facemos a polacía. E hoxe creo que trae, non sei se vai empezar por aí, pero trae unha sorpresilla. Pois ben, é un parente de García Rodríguez. Sí, bueno, como sabedes, seguramente sabedes, o nome que lle dá as pontes era as Pontes de Ume no século XIV. Parece ser que había un adiantado que se chamaba García Rodríguez de Valcarce de Balboa. Era o adiantado que estaba posto polo rei aquí. Despois, ese adiantado tuvo unha filla que se chamaba Constanza, que casou con un tal Freire de Andrade, e tuveron un fillo que se chamou García Rodríguez de Valcarce de Balboa, tamén, como o pai, pero que foi ao que lle concedeu o señorío Pedro Enríquez de Trastámara. Ese señor xa das Pontes, o que lle dá o nome ás Pontes de García Rodríguez, parece ser que tuvo un fillo e que foi trovador. Non está moi claro, pero lá aparece, o seu nome aparece por aí, e atribúeselle, houbo que lle atribuíu 6 cancións, pero parece ser que, bueno, eses folios que aparecen e dicen outra do mesmo e tal, claro, non se sabe se se colou a alguén, falta unha páxina, entón o que di outra do mesmo é de Pedro de Valcárcel, que é como se chama o noso trovador, ou é de outro por aí. O que casi se considera que é del é unha pregunta destas con mala intención que tiña en castelán, aún poñendo en cuestión a súa virilidade, que di así, a un tal Gonzalo López, dice, Gonzalo López, dicen que es cordura preguntar el hombre por más saber, y yo por ende quiero vos facer unha pregunta en toda figura. Decidme agora, por vuestra mesura, si es verdad lo que me han contado, que el vuestro venablo ya es quebrantado y desnerviado por la coyuntura. Pero non hai resposta. O que lle tiña que contestar, se ve que falta o folio aí, e non aparece. É a canción que se considera que é del, que está que aparece no cancioneiro de San Román, di así:
Decir de Pedro de Valcárcel: se dos ollos vexo quen me fai inimiga, convén que lle diga meu desexo. Aventurar-me en algunha hora e irei, usei que la mora, e direi: senhora, a vosa verdade me faz por verdade mal so vexo. E des que eu dixer todo o meu mal, máteme se quer, que non me encal, que a mí máis me val morrer axuntado que beber penado ao Alentexo. E por ventura, enoxar-se ha de que esta tristura que a mí me dá ou me tomará por seu servidor. E se así for, ben preitexo. Quere dicir que se lle acepta ou non xa o ten. E se lle acepta, bon proveito para ele. Mais ou menos. Non sei se vos soa unha historia moi breve que eu recibín dunha persoa daqui das Pontes xa hai uns cartos anos, pode que 10 anos, que falaba da presenza dunha nena nunha casa próximo ao Encoro, que aparecía polas noites petando as portas, concretamente a unha, pedindo azúcar. Non vos son. É unha historia terrible, tráxica. Nesa casa vivía un home só, e sentiu petar a porta de noite, e baixou a abrir, e viu unha nena, e preguntoulle que quería, e dixo a nena: quero unha pedra de azúcar. Entón o home dixolle: espera que vou por ela, pero cando volveu da cociña coa pedra de azúcar, a nena xa non estaba. Desapareceu, echou a porta, e deitouse a dormir, pero a noite seguinte volveron a petar na porta, e pensou o home: vai ser a nena, vai pedir unha pedra de azúcar, vou na coller na cociña, e xa lle dou cando abra a porta. E así foi. Foi coa pedra de azúcar, abriu a porta, efectivamente era a nena, e dixolle: que queres? Quero unha pedra de azúcar. Dixolle: toma. Pero cando lle ia dar a pedra de azúcar, el sentiu un golpe moi forte nun pé, mirou para baixo, e era unha pedra de azúcar moi grande que o mancara, e nada máis levantar a vista, a nena xa non estaba. Eu estaría preocupado, pero a cuestión é que a noite seguinte, que xa non sabía moi ben que facerse, e volvían a petar a porta, pedindo a pedra de azúcar, resulta que estaba vendo o telediario, non sei se era o da española, se era o da galega, pero para estas cousas tanto ten. E contaron a historia dunha nena que desaparecera e que non se está aquí, da comarca das Pontes, e que non se sabía dela. Entón, parece ser que puñeron unha foto ou algo así, unha imaxe da nena, e dixo: carai, pois é, que veu petar a miña porta. Pero, esa noite, esperando que volvería a nena a pedirle a pedra de azúcar, estivo totalmente desperto, pero a nena non petou ninguén a porta. A nena nunca máis se viu. E o peor é que ao partir do amanhecer do día seguinte tampouco se viu nunca máis o home desa casa. Sinto non vos dar unha alegría, pero que para falar de lendas, está aquí, non sei se Andrés se vai a chegar. Andrés non. Bueno, entón vais a chegar Esperanza Piñeiro. Chégate por aquí, por favor, moitas gracias por vir. Que non é das Pontes, pero ten publicadas bastantes lendas recollidas neste entorno, tanto dos concellos de arredor como das Pontes. Eu tengo un concretamente que se chama de Lenda en Lenda, que eu pode haber máis de 10 anos que o teño, e ten máis de 10 anos publicado seguramente. Do que aprendín está aquí. Aquí tedes o unicornio negro, vedes? Parece unha foto, pero é un dibuixo, porque os seres míticos non se poden fotografar. Escapa. Fotografías, pero non saen. Bueno, pois, moitas gracias por vir e por contarnos algunha desas lendas que vos recollestes. Non vou facer unha presentación extensa dos teus traballos, porque senón non acabamos nunca. E aparte está a Wikipedia, e ali está a súa biografía. Moitas gracias. Bueno, pois, Leva un efectivamente... pouco.
Sí, efectivamente, estivemos por aquí, pola comarca, recollendo, e aquí en concreto nas Pontes, recollendo lendas, e este é un sitio onde hai moita lenda, porque ten uns elementos moi propiciatorios de lendas, que son o río Eume, os bosques, a fraga. Entón, en relación a todo eso, surdiron multitude de lendas, en redor das augas, que teñen moitos poderes curativos dende a prehistoria. Entón, bueno, eu quero referirme, de entre as moitas que recollemos, pois a relacionada con unha cidade asolagada, unha cidade afundida debaixo das augas, que é algo que se repite en distintas partes de Galicia. Hai moitas lendas que teñen unha base común e que se repiten. Aquí, en concreto, atopamos os máis vellos que nos contaron de antes da existencia da mina das Pontes, que no lugar de Carracedo existía unha pequena charqueira que se facía sobre todo cando os invernos eran moi chuviosos. Entón, contaban que ali había unha cidade asolagada, unha cidade que fora próspera, que fora moi rica e que, sin embargo, por un mal comportamento dos seus habitantes fora castigada con un gran diluvio que afundira e desaparecera a cidade. Precisamente a igrexa estaba consagrada a Santa Olalla. Santa Olalla é unha mártir que foi canonizada como virxen porque contan que un home trataba de violala, ela se escondera en unha lagoa, librou de ser violada, pero sin embargo morreu afogada. Entón, precisamente, ao lado de onde hai cidades asolagadas que teñen unha lenda con cidades asolagadas, están consagradas as iglesias a Santa Olalla. Entonces, bueno, é curioso, porque anos despois, aí se implanta a mina das Pontes e desaparece Carracedo pola mina. Quen ia decir que non era un pouco premonitorio que hoxe en día Carracedo aí está inundado pola preciosa o precioso lago que tedes aquí nas Pontes, que parece que é, polo tanto, premonitorio. Ben, entonces eu paso falando da importancia das augas. Tamén nos contaron que en esa lagoa existía un encanto, como outro que existía tamén nas pedras, no Caxado, no Monte Caxado, en todos o monte que nos leva de aquí ata a Ortigueira. Entón, como cosa curiosa deste encanto que vivía encerrado nunha pedra debaixo das augas, e que só saía a noite de San Xoán, un dos vellos nos dicía: pero non vos preocupedes por ela, por ese encanto que vivía aí, que o feitizo non se pode desfacer, ela non sofre, é un encanto que nin come nin bebe, porque non sente fame nin sede, ela non está nin ben nin mal, ela simplemente está encantada. Bueno, pois, en relación ao todo o poder máxico dos montes que agochan encantos, quería referirme, xa para rematar, a lenda da Serra da Faladora. Como sabedes, a Serra da Faladora está entre a corda da montaña que leva de aquí das Pontes a Tabares. Antigamente existía un camiño, o camiño dos Arrieiros, porque conectar para subir as mercadorías que entraban ao porto, o coído de Bares, xa dende a época dos fenicios e dos romanos, subían as carretas co peixe e as mercadorías que viñan por mar ata as terras de aquí das Pontes. E das Pontes baixaban con produtos agrícolas, con viño, e tamén baixaban cos minerais de aquí e de Moeche. Baixaban pola mesma
ruta que se chamaba, que ia pola corda da montaña, porque era unha zona bastante recta, que non tiña moita vegetación, e que era máis fácil camiñar por aí que camiñar polo río Sor, que sería a zona de penetración máis natural. Bueno, esa serra da Faladora está catalogada que ten máis de 80 mámoas, o sea que dende a prehistoria se enterraron, foi lugar de enterramento. Entón é un sitio que está cheo de mitoloxía, de lenda, de misterio, e se chama a Serra da Faladora. Por aí os arrieiros, ao pasar coas carretas, os eixes subiaban, as rodas ao pegar contra os penedos, o camiño malo, pois pegaban ruidos, e había unhos enormes ecos que facían que retumbasen, ademais tamén coas súas voces e cos seus cantares cando cantaban, pois resonaba e se convertía nunha serra que falaba, cos ecos que iban amplificando todos estes ruidos. Entón, co nome de Serra de Faladora, xorde en ese momento unha lenda moi bonita, que é a lenda da Serra da Faladora. Bueno, contan que existía un rei suevo que vivía aquí, reinaba nas terras galaicas, e que estaba casado en segundas nupcias con unha muller máis nova que se chamaba Idefrida, e que, bueno, hubo un persoeiro destos intrigantes que viven sempre nas cortes, as pensas da corte, pois foille ao rei co conto de que a súa muller lle era infiel e que ademais era responsable da morte dun fillastro da muller, o sea, de un fillo do rei. O rei creou as mentiras deste personaxe e entonces primeiro tuvo un gran desacougo producido polo desamor, que foi dando paso pouco a pouco pois a un horrible enfado e ganas de violencia e de vinganza. Entón decidiu que o castigo tiña que ser que enterrala viva no alto da serra que parte de Bares e que chega ata as Pontes, que fora enterrada viva. En vano foron as vaguas da raíña, as explicacións, cumpliuse a sentencia real. A enterraron alá e por riba dela, nada máis debaixo dunhas lousas, na zona máis alta da Serra da Faladora, e por riba dela nada máis que voaban as águias vixiando os seus niños, porque os arrieiros iban sempre en busca de a chamada pedradaria, que é un tipo de limonita que foi utilizado en medicina natural durante moitos anos, sobre todo para antídoto dos envenenamentos, tamén para curar os dolores de barriga, o que lle chamaban enfermedade do pasmo, de xente que tivera algún tipo de impresión. Entón, bueno, era unha zona, a zona máis alta. Ali quedou enterrada a raíña, os seus queixumes, os seus xemidos, aínda hoxe saen polas fendas das rocas, resoan pregoando a súa dor, e outras rochas contéstanlle tratando de consolala. Polo tanto, é unha serra que fala, é unha serra que aínda trata de seguir consolando o dolor daquela raíña, a Serra da Faladora. Moitas grazas. Moitas gracias, Esperanza. Ainda que a súa intervención fose breve, a cantidad de lendas que hai referidas ao entorno das Pontes, non sei se sabedes que no Monte Caxado tedes unha galiña con pitos que en realidade son de ouro, que son montesouro. O problema é collelos, porque son escurridizos. Non sei se sabedes como se fai, sabedes? Bueno, o que tiña sombreiro, aquí por exemplo Isidro, que leva chapeu sempre, tiraslo en riba, e se lle cae, a un pito, é teu, a un polvo.
En Mindonia se dice pito, pero aquí non, igual non. E tamén se lles mexamos riba, a que te puntería. Aquí os homens temos máis ventaxa, porque podes mexar de longe, e se lle das, o polo é teu. É como un polo de ouro, vas apañando a vida, Digo, que eu collín un, home, para a xubilación non me chegou, porque non me falta un pouco, pero mandoulle aí, Vou animar a Manuela coas súas tías, parece ben? Animades vos. Que remedio? Pois veña, xa está. Porque eu non as coñezo a Manuela, Manuela foi fundamental no exitazo inmenso da Policía de Cabreiros, que o pasamos tan ben ali. Oxe trai, se querensillas traemos esas sillas. E senón aquí tamén se pode un apoiar, Poñemos as sillas, non é problema, como vos queirades. Xa vos presenta Manuela. Creo que estruxo da familia porque non sabía que pagar. Non se deu como está. Bueno, gustaríame presentaros a miñas tías. Hoxe nos acompaña a miña tía Elisa Romeu Ferreiro. Elisa é unha das 11 irmáns da miña nai. Naceron en Gondré. Miña tía ten 80 anos, é unha persona ágil, lúcida e con unha historia vital moi bonita, porque ela estuvo na emigración, foi costureira durante moitos anos, ensinou a coser a xente daqui do pobo, foi por casas, e a mí me gustaría que nos contara un pouquiño sobre ese tema. Pero espera un momentiño, que así vamos a presentar a miña tía Sara tamén, Sara Ramil Rei, tamén daqui veciña das Pontes. Ela naceu en Pazos, no Freixo, tamén a súa nai quedou viúva moi nova, e ao pé da súa casa había unha escola, e entón ela ten moitas historias que lembra da súa época escolar, pero ademais tamén das mestras que pasaron por aquela escola en Pazos. Entón, a mí me gustaría que hoxe nos contaran un pouquiño desas historias que elas lembran daquelas épocas de nenas, de xuventude. E entonces, vamos a empezar, si queres, tía Elisa, e nos contas un pouquiño, así, un ratiño da túa vida e de como foi esa época de costureira e demais. Vale. Cando queiras? Pois fui costureira desde 14 anos. Ou sea, aprendi cunha hermana maior e despois ela casouse e quedei eu de costureira. E andábamos polas casas, coa máquina debaixo do brazo, de calzado unhas zocas, e de casa en casa, chovera, nevara, fixera o que fixera. E no verano era ben, facíamos a roupa de home e de muller, interior, e todo había que facer nas casas. E facíamola, que remedio nos quedaba, non había outra. E moi ben, e ganar para o calzado, pouco máis. Dábamos a comida que ainda bon era. En algunhas casas tratábamos moi ben, que non teño queixa de nadie, pero entón había que pasar. E a coser ao mellor desde as 6 da mañá hasta as 12 da noite, no verano, sí. Sí. Porque, claro, non había roupa feita, non había, porque hoxe comprase todo feito. Pero daquela non. Incluso había que facer as medias. Había que facer chaquetas para os homens. Roupa interior, camisas, todo había que facer, todo. E para as mulheres igual. Era o que había, non había outra cousa. E vivíamos felices, porque nosotros fomos 11 hermanos. E agora quedamos 4 solamente. Pero entonces era o que había. E a máquina que levábamos? A máquina levábamos debaixo do brazo. Había poucas casas que houbera máquina, pero había que levar a máquina da mão. E ao mellor andábamos 2 ou 3 sempre. Entón era máis fácil a cousa. Con quen ibas a coser, tía? Cando ibades 2 ou 3, quen iba contigo naquela época? Pois Sara, esta que está aquí, que é a miña cuñada agora,
e outras da familia tamén, outra filla dunha prima miña que tamén aprendeu a coser comigo, e así varias, pero casi sempre éramos tres as que cosíamos. Entonces, claro, levamos a cousa un pouco millor, pero era duro aquel tempo, chovera, nevara, bueno, o mellor entraba no agua pola cabeza e salíanos polos pés alguna vez, porque íbamos coser eu nací en Gondré, que pertenece aquí ás Pontes, pero chamábase Gondré. Íbamos ao Freixo, íbamos ao Deveso, íbamos a Somedio, íbamos a Vilavella, aquí ao Vilar, que chamaban, que é onde é o meu marido. E bueno, é aquí ás Pontes. A Ribadeume tamén fomos, cunha rapaza de Ribadeume tamén cosera comigo. E bueno, había que ir, non había outra. E pasábamoslo ben. Despois á noite dormíamos nas casas, en algunhas, en todas non, pero en algunhas dormíamos nas casas e despois, se preparábamos de coser, xogábamos ás cartas. Facían sabas. A mí non me gustaba moito xogar ás cartas, pero as que iban comigo, algunhas sí. Unha prima miña que morreu en Ferrol xa hai uns anos, pois esa, bueno, xogando ás cartas era feliz. E si era a vida, sí. E como conseguían as máquinas de coser, de onde viñan? Pois eu comprara a Bouza, un comercio que había aquí que se chamaba Bouza. E bueno, ainda a teño hoxe, E ao redor, claro, estabas contando fai un momento que cosíades ao mellor desde as 6 da mañá hasta as 12 da noite, no verano, sí. No verano. Porque había que facer a roupa toda e todos querían estrenar. E despois había sempre algún rato tamén de divertimento, de bromas, de noviazgos. Bueno, eso, pero eso tampouco se pode decir todo. Pero era unha parte moi bonita. Ai, sí, ui. Que non dá todo se sabe, non di, pai. Mira, o pouco que tiñamos na cama non había. Pasaba polo mellor que o pasan os de hoxe. Sí. Porque a xente da hora ten todo. Se necesita unha cousa, van a comprar xa, ten. Pero daquela non era así. Roupa de cama tamén facía? Sí. Eu tiña unha hermana que tecía, que se chamaba daquela, que facía para facer roupa de camas. E despois nos outros cosíamola. Ai, sí. E si era a cousa. Este sabe a historia daquele home de aí, era para ir para a zona de Santa Valla, por aí, que foi, non sei se foi a Lugo, se foi a Villalba a comprar a tela para fazer uns calzoncillos. Ai, sí, elo. Había que facer calzoncillos, había que facer sujetadores para mulleres, bragas, todo o que houbera que facer. Sei que foi unha costureira cos, non sei cantos metros, comprou unha animalada de metros de... Antes facería de moito. El quería facer calzoncillos para a vida, porque lle quedara para non volver. Facería de moito, son todos. E foi a unha costureira dali da parroquia, e fixoulle e coa tela que lle sobrou, levou unha para casa. E nada máis chegar á casa, para enseñar os calzoncillos á muller, baixou todo, dixo, mira María, e dixo... Pero eso non podía ser. Quería enseñar os calzoncillos, non. E parece que en vez de baixar só os pantalóns, baixou todo. E a muller dixo, pois ainda me quedan 7 metros aquí debaixo do brazo. Pero facías pantalóns, eu teño feito pantalóns de home, chaquetas, camisas, calzoncillos, todo. E os patróns, que como aprendistes a facer os patróns? Patróns, para poucas cousas eu usaba patrón, Non. Había unhas reglas para marcar, unhas tizas, les chamábamos, e marcábamos, había unhas citas para medir, e tomábamos as medidas á xente, polo alto, polo ancho, pola cintura, por todo. Era o que se feito a medida. Sí, non había outra medida. Pero todo eso é a costumbre. Porque eu aprendi con miña hermana, con a maior. Entón, víalle facer a ela, o que facía ela, despois facía eu. E se era, facíamos incluso sombreiros para o verano, de home e de muller. E había que facelo, non había outra cousa. Sí. E despois nas horas que nos quedaban, ao mellor ainda calcetábamos, facíamos calcetines para calzarse. Era o que había. No inverno salíase menos, non? Daquela, mira... Non digo coser polas casas.
Íbamos igual no brao que no inverno, porque había que ir, porque a roupa había que facer. Bueno, pero había menos festas, gastábase menos. Igual se levaba do inverno que é do brao co inverno. Iso non había moita diferencia ao que hai hoxe. Non. Aproveitábase máis a roupa. Aproveitábase máis, e de uns para outros. Había moda, é dicir, pedíanlle faimo así ou faimo así. Sí, había un, chamábamos os figurines. Entón ali miraban o figurín, eu quero isto, eu quero outro. Entón así facíamos, parecido. Pero verán, así pasábamos ben. Sí. Bueno, moitas gracias. Sara, ahora vamos contigo. Contanos un pouco como era, desde que acordas tú, porque cando viñamos falando no coche, eu lle decía, tía, porque falamos moitas veces de cousas de antes, e ela salpicamos aquí e alá, e ela sabe moitas cousas de moitas cousas. E entonces, a veces nos conta, precisamente, da Escuela de Pazos, nos fala da Escola de Pazos, pero eu nunca cheguei a saber desde que anos ela estaba entrara en esa escola. E me dice, ainda non tiñamos dentes, me dixo hoxe. Contanos un pouquiño como era esa vida na escola e como era esa relación das mestras coa túa familia. Toda, dormían e comían ali e dormíamos todos xuntos e non había habitativos e xa está, felices. E na escola estaban mesturados nenos e nenas? Nenos e nenas e de 19 anos, Pedrón, de 19 anos hasta un. Ali iba todo. Sí. E non había trauma. E tamén me acordo dunha maior que se chamaba Paquita, que andaba con curtines. Espera. Eu algo escoitei deso, non? E Pedrón ten esperado os tras 12 do día. E quería xogar no colo dela. Que era cando sale de aí calabo. Quería xogar no colo dela. Estaban no algunos... Xogar no colo da maior. E logo? Mira, en vez de nos enseñar a escuela. Quería xogar, Pedro, que me reguei. Na vosa escola, estabades mesturados, nenos e nenas. Nenos e nenas. E a escola que había? Todo o ano, no inverno, en que época había a escola? Igual que aquí, igual que agora. Acabamos en Bravo en julio. E empezabades? Empezábamos en septiembre. E había solo unha persona mestra? Houve dúas, unha pós vellos. Había dúas. Houve dúas, unha pós vellos. Sí. Que non deu a naide. Despois eu tiña unha tía na casa e firmoulle ali co dedo. E ela cobrou moi ben, que pasou un ano ali perfecto. Era de Villa García da Rosa. E por que había esa escola para os maiores? Pois non sei, viñera unha moda daquela que diz que tiñan que aprender os velliños. E os velliños non sabían escribir, e luz non había, era para de noite. E os cambios do gas non vía. E a maestra pasou moi ben. Era a luz que vía. Sí. Despois, ainda lembramos a unha mestra que vive aquí en Vilalba. Matilde Jato. A Mati. Sí, Mati. Mati estuvo ali tamén de profesora. E además foi unha das primeiras profesoras, ou non? Non, das mestras que houve ali? Moitísimas, moitas. Pois estuvo, unha de San Claudio, era moi maiorciña. Estuveron moitas, unha de Ferrol, outra de Villa García, outras de Vigo, que estuveron 8 anos e tiñan galiñas e porcos, e dormían con eles. Pirucha de xermade. Sabes como dicía Jaso de Paixón no Llano Descanse? Cando lle falaban das de Vigo. Ai, as de Vigo teñenche moi ben Vigo. Despois, normalmente a vosa escola facía desas clases ali dentro da aula sempre, digamos, aquela casa que había ali, ou salíades fora facer actividades tamén? Non, se estaban os nenos mollados iban a xogarse a miña casa, máis aquí non sei. E na tua casa quen vivía? Todos. Pero non, miña abuela... Tú vivías con abuela? 3 irmãos, miña abuela, miña tía e miña mãe antes de irse para Inglaterra. E despois, cantos anos tiñas cando se foi a tua nai para Inglaterra? 12 anos. E tú aí seguiches na escola? Seguí, que a mí non me quitaron, sí. E naquele tempo teño graduado escolar, que manda narices. E non sabía ler. E despois esas mestras, non había, por exemplo, en outros lados, había as escolas,
E arriba vivían os mestres ou as mestras. No, tiñan En ese caso, no. unha casa ao lado, unha casita moi bonita, pero elas non querían dormir ali que non se atrevían, non me extraña. Entón dormían na nosa casa. Ali dormía todo. Dormíamos todos xuntos, non había ascos de nadie. Mari Carmen do Zoqueiro iba polas mañás, que levaba as trai ás 6 da mañá, levaba ya, e xa se deixaba a porta aberta, que ali non se pechaba a nadie, non había las luz. E metíase na cama, deixábase o candil ali, unha vela, metíase na cama con miña mãe atrás dela. Ás 10 desayunaba e iba-se para a escuela. E xa está. E foi moi feliz. E despois, Cantos nenos e nenas había? Ai, moitos. Cantos vos xuntabas? 40 máis, todos xuntos ali. E viñan de moitos kilómetros. Andaban moitos quilómetros. De que sitios viñan ali? De la Serra do Atebeiral, do Vilar, da Rega, do Pouso dos Muros. Do Pouso dos Muros, viñan de muchísimos sitios. Da Casa Nova, sí. E despois hasta que hora estaban? Hasta as 5 da tarde. Íbanse sempre ás 5 da tarde? Sempre, sí. Ás 10 da mañá e ás 5 da tarde paraban. Sí. Non sei se lle queredes preguntar alguna cousiña. De que anos máis ou menos está falando? Cando iba... Pois mira, dali foi a escuela no 73, pois desde o 47 que nos viñeron diante, antes non había escuela, había polas casas, iban xente poñer polas casas, e houve maestros titulados poñendo nas casas. Non había unha escola? Non había unha escola, pero logo despois sí que era unha escola mixta. Pero cando iban polas casas, iba a algunha casa? Iba a dunha casa concretamente, en Caspastor, que o contrataban da casa? No, iba, eso xa non sei dicir, porque eu non nacera. Pero miña abuela, que xa sabía ler e escribir, sí que falaban de todo eso. Pero que se xuntaban ali todos os nenos? Xuntábanse nunha casa particular? Sí, porque non había escuela, logo despois fixo a un particular, fixo escuelas. Esa escuela agora, pois, non é do ayuntamiento, nin nada de un particular que fixo. Pero destinou na escuela. Como se chama o sitio? Pazos. Pazos. Sí. Unha escola feita por un particular dali ou destes que estaban na emigración numérica? Non, era Salvador do Couto Seco. Fixo Salvador do Couto Seco. E ese edificio xa se fixo para a escola? Para a escola, está destinado, hoxe non está destinado a escola, pero... Sí, fixo para eso. Fixo para eso, sí. Cunha casita ao lado para vivir o profesor. Eran cativas noviñas, e non se atrevían a dormir ali, non me extraña. Tiñan medo. Home, luz non tiñan. Había que facer lume, ali está. Pero pasaban ben. Cando viñan choraban e cando se iban choraban. Sí. Eu ainda trato moitas que estuveron ali, e van. Moitas que maestras? Maestras que estuveron ali e van, ainda nos van ver ali. Eu tiña ali unha casita e van. Tiñamos intención de traer a dúas mestras que viven e que están xubiladas. Mari Carmen das Torres, unha foi de 4 anos. Unha foi de Xermade, chamanlle Viruca, cariñosamente a familia, Viruca de Cita, e Viruca está en Vigo, precisamente. Despois traballou en Telefónica e tal, está xubilada, pero bueno, lembra con moito cariño a súa época de mestra de Pazos. E despois hai outra... Non había carretera, non había coches. E Matilde, que era da que falábamos antes tamén, que vive en Vilalba, xe non... E casouse con un de Madrid e fixo ali unha canoa para vir ao pantano. Fixo unha canoa. Que? O marido de Matilde. E logo. Bueno, pois moi ben, non sei se nos queredes contar algunha cousa máis e se non damos paso ao seguinte. Home, algún deses secretiños que non se contan, pero bueno. Claro. Porque as maestras, non digo vos, pero digo as maestras tamén botarían algún mozo por ali. Hai algún que tuvo, sí. Pero todo moi formal. Moi formal. Solo un. Solo un era fijo. Pedro. Cando me preguntou unha vez que se tiempo viña que te cuento no coche e me comenzaron polo coche de arriba. E que dice la gente por allá, Pedro? Que
Quería te preguntar se ao tío Orencio o coñeciches no Vilar cosendo. No, conocino por aí nas festas. Eu fui á escola con el xa. Xa ibas á escola? Que eu estuvo na casa dun tío meu en Casadonja, se chamaba. 3 anos, entonces fomos antes na escuela. E ele non me facía nada máis que mal na escuela. E mira despois o que chegou. Pois moitas gracias. As Moitas dúas. gracias. Porque é poeta, a xepos dixe que era mestre, conta algún conto. Bueno, cada día fai unha cousa diferente, eu non sei hoxe. Realmente non sei. En todo caso, chamase Lois, non vos digo apelido por se non vos gusta, para que non busquedes por aí quen é. Cando que Bueno, pois moi boa tarde, eu estou moi contento de estar hoxe aquí con todos e con todos vos. Básicamente xa os avisara que viña a escoitar, porque sei que o elenco era grande e a calidade, ademais, das persoas que interveñen e que están, pois estou vendo que é unha maravilla, así que estaba escoitando con moito prazer. Aquí, agora escoitando a Elisa e a Sara tamén, bueno, pensei nas miñas aboas. Por parte de miña mãe somos da zona de Becerreá. Miña aboa materna, ela morreu, a Manola, era costureira e tiña unha alfa eso, de pedal, que tamén tiña a miña outra aboa que ainda vive, a paterna. Estes, por parte do meu pai, somos da Terra Chá. Tiña tamén a máquina, ainda que non cosía profesionalmente. Pero, bueno, a outra era cociñeira. Tamén, en todo caso, as historias, eu entendo que son, contándoas, axúdanos tamén a contarnos a nos mesmos, a nos mesmas, a saber quen somos mellor. Eu escoitáballes agora falar da escola e eu recollínlle a miña aboa. A miña aboa é un manancial de historias, pero se lle digo que me conte algo, non me conta nada. En cambio, se deixo tranquila, contame todo. O que pasa é que non apura para a comida, entonces meu abuelo protesta. Pero déxate estar, non sexas prosmieira, e botalle algo máis de sal a este caldo, non? E dice, ti cala a boca, ti cala e come, que se comeras como comes, non comías como comes. Bueno, total que aí xa levais para pensar para un rato. Eu ainda non entendín a día de hoxe, así que tranquilos, non pasa nada. A veces, cando fala, comezame a falar algo, chamase dedicación, eran os nomes daquel tempo, nós chamámoslle dedi ou dedica, e a veces contame, pero cando está polo medio contando, xa logo parece, eu vexolle nos ollos claramente que xa non está falando comigo. É algo raro de explicar isto, e vades dicir, este que pasou por cerca da chimenea, xa lle viñeron os fumes e xa ven aquí medio desorientado. É como se estivese a falar coa nena pequena, que ela foi hai moito tempo xa, e está falando como con ela mesmo, nun diálogo que non para. Eu recollino nun libro que saiu agora, non sei se é exactamente un poema, pero a min pareceme que é un fragmentiño que reflicte o que foi o seu tempo e que explica tamén, pois, bueno, o que tocou vivir a moita da xente que hoxe estades aquí ese tempo. Di así, Terra Chá, 1940, e son as súas palabras. Dice, eu ben me acordo, a min de pequeniña gustaba mirar a escola. A algún irmão meu non, pero a min gustaba me ir. E había días que non podía ir e quedaba. Chovía e ia frío, pero botaban tonda as vacas. E andabas e recollíamos a merda coas maus, ata que facíamos un bo montonciño e así. E se facíamos un bo montonciño e xuntábamos ben del, podíase vender, e era así. Ainda me acordo moitas veces. Cada vez que o penso, si, a min de pequeniña gustaba mirar a escola. Eso que decía...
Bueno, isto realmente aproveito para lelo aquí nas Pontes porque a miña avó non llegou a ler, xa me estou arrepentindo de telo metido. Contoume outras moitas cousas, anduveron emigrados na Francia. En todo caso, eu viña para aquí pensando que contar con Isidro e con Antonio, Loli e todos, falaron de Tomiño. Eu estive vivindo un ano aló e dicíamos que as historias son camiños de ida e de volta. Ademais, sobre todo aquí no noso país, na Galicia, que eso sabémoslo ben, que incluso o último camiño que percorremos, que é o da morte, moitas veces ten volta tamén, incluso sobre todo en época electoral, non? Que ven ese proceso de participación masiva da ciudadanía, polo cal ven votando máis ou menos aproximadamente o 110% do censo electoral. Cifra arriba, cifra abaixo. Ali pola Peroxa, nas últimas eleccións, hubo unha pintada ali no colexio electoral, estaba moi ben, porque poñía ali fora, bueno, había a pintada e hai a lápida tamén dun tipo de chantada que reflectía con humor isto, poñía na lápida: non choreis máis por min, vémonos nas municipais. Ben, en todo caso, as historias de ida e de volta, viña pa aquí e viña pensando nun artigo de UME tamén que escribiron sobre os reloxos de sol das Pontes. A última vez que pasamos por aquí, díxome meu fillo, díxome: papi, e que hai en las Pontes? E digo eu, pois hai, díxenlle, pensei no artigo, díxenlle: hai reloxos de sol, fillo. E dixo: pois creo que ya estoy viendo uno. E dice: non, fillo, esa é chimenea. Di clase aquí tamén. E andaban os chavales do instituto obsesionados con: tienes que ir a ver la pintada, ya verás, vas flipar. Eu non iba a ver esa pintada, hasta que un día pasei co Clio por ali. Logo estampei un día por Mugardos, pero pasei no Clio e vin a pintada que puxeran e sí que estaba ben. Agora xa non está, pero poñía ali na chimenea, poñía: Papá Noel, échale huevos. Ben, o caso... A pintada era boa, me entendes? Claro. O tema, e xa remato e xa me despido, para non lle restar solemnidade á tarde, eu no Baixo Miño estivemos vivindo un ano, e falando de reloxeiros, e ademais veme a cabeza tamén polo artigo, e falou ela da Casa Bouza, que logo era do José Bouza, de la Suiza, onde se collían as máquinas, tamén se querías bicicleta ibas pa ali, teño entendido, para a Suiza, que debe ser algo común aos reloxeiros, porque na casa, na planta baixa, aló en Tui, onde vivía un reloxeiro, Ernesto, e el contábame tamén historia, ele andaba ali coa bicicleta sempre, tiña 70 e pico anos, andaba na bicicleta, bueno, de seguiu sin problema ningún, non? E contoume, e foi aí eu por onde me interesei das historias do contrabando e da fronteira, e sobre todo das historias de ida e volta, por unha que me contou, porque ela dixo que anduvera 30 anos ao contrabando e que nunca o colleran. E dixen eu: pero vamos a ver, Ernesto, eso é imposible. O sea, xa logo anduveche 30 anos ao contrabando, alguna vez dormirías no chope, e dixen: estouche dicindo que non. Pero vamos a ver, 30 anos, e nunca te colleron? Dice: nunca. Pero terías algún secreto? Dice: ni secreto, ni enjún. Dice: hai que ir tranquiliño. E de pero por moi tranquiliño que foras, en 30 anos de contrabando, e logo nunca dormiche no cárcere. Dice: no, dice, había varias tácticas. Dixo, unha era o monte. E de como que o monte? A veces axudaba o monte tamén. E como te iba a axudar o monte, Ernesto? Si, a escapar da Guardia Civil. Unha vez saí correndo polo monte, era de noite, viña a Guardia Civil detrás, e fun de fuciños contra un castiñeiro. E caín deitado, e salvoume o monte esa noite. Fora sangrando cos fuciños para a casa. Pero contaba que dice: pero vamos a ver, Ernesto, logo nunca te colleron? E dixo: no, estouche dicindo que no, eu iba na miña bicicletiña tranquilamente. Dice: de Tui para Valença, sabedes por ali, non? Nós sabemos porque había buses, ainda se vas no bus, e vas por mantas, por edredós, toallas ali, entendes? De semana, é un punto mítico, non? E dice: eu iba tranquiliño na miña bicicleta, cos meus saquiños, de Tui para Valença, tiqui, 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 taca, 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 e de Valença para Tui, tiqui, tiqui, tiqui,
E digo, pero, e nunca te colleron? E dice, nada, nunca me colleron. Parábame a Guardia Civil, registraba os sacos, miraba, documentación, iba para a outra beira, parábame os gardiñas, os picachourizos. Porque lles chaban picachourizos porque baleiraban as tripas de porco. En tempos as mulleres que andaban ao descamiño, pois baleiraban as tripas de porco enchenas de graos de café, ou de aceite, ou de leite, do que fora, non? Entón, os gardiñas portugueses picaban ca punta do fusil para delatalas e que caera a mercancía, me entendes? E delatalas. A veces, cando picaban os chavales era algo máis complicado, picaban o chourizo a veces tamén, non? Picaban o chourizo. Total, que dixo, pero vamos a ver, Ernesto, nunca te colleron. E xa remato, non? Hai que seguir, hai que volver para Lugo. Dixo, no, estou che dicindo que non. Eu iba na miña bicicleta de Tui para Valença, tiqui, tiqui, ti, taca, taca, ta. E de Valença para Tui, tiqui, tiqui, ti, taca, taca, ta. Pero vamos a ver, son chucre naide, Ernesto. A ver, sen formal. Xa temos confianza, non? Estou che dicindo que non. Porque eu non contrabandeaba con sacos, eu contrabandeaba con bicicletas. Polo que ollo non hai música hoxe. Non. Non hai música, entón eu trouxen aquí un gaiteiro que é de Santa Valla, que xa o coñecimos en Cabreiros, que se chama Caetano Arias López, era de Santa Valla, nacera lá polo 1880, e este gaiteiro iba a animar as festas sempre. Pero a veces, el non era desos machos ibéricos que iba demais e tal. El, cando iba aos sitios, dicía o que verdadeiramente lle pasaba. Isto foi o que lle pasou un día. Nos últimos de setembro, millor dito 29, fun a Candamil de festa e ao agro cheguei ás 9. Receille un pouco richiño a San Miguel, que era o santo a quen lle facían a festa e que ali lle queren tanto. Salín e toquei a gaita sen faltar o redobrante. Xa as mozas viñan correndo polos camiños adiante. Eu pensei que eran señoras, pois non parecían da aldea. Todas tiñan seu reloj preso por unha cadea. Todas con pano de seda debaixo do bico atado e moi botado para atrás porque se vixe o peinado. Os mozos tamén moi finos, con camisiña pranchada e dos petos do chaleco boa cadea colgada. Parei de tocar a gaita e dixen con devoción: "Voume para xunto dos santos, canse ir na procesión." Fun e paseilles a vista desde o sitio onde estaba e vi moi ben deitado, parcéndome que choraba. A min tal ansia me deu que dixen: "Que santo é aquel? O pobreño está chorando porque os maga San Miguel." E di un vello que estaba xunto a min arrodillado: "Non che é santo, que che é o demo. Ai, Jesús é renegado, case me regala os ollos. Será porque son extraño." "Non lle temas", dixo o vello, "que está quieto como un ano." Eu vendo que quieto estaba para semellar ben cereza, saquei o roncón á gaita para lle esmagar a cabeza. Cando vin o feo que era, con medo saltei atrás, caín riba dun vello da parroquia de Burgás. O vello pegoume un couce, e máis non foi con pereza, que me abateu contra o demo e rompín ben a cabeza. Osei para fora delle a unha vella encasenada e levantouse moi fresca para darme unha bofetada. Os mozos que estaban fora, como se haín escapado, correndo tras de min, decían: "Ese algo leva roubado." Pillaronme en seguidinha, listos como pensamento, a forza de paus deixaronme perdido o conocemento. Moi escura estaba a noite e ao recordar tiven medo. Ben sentín cantar o moucho alo riba nun penedo. Levanteime como puiden, fun para a casa cosequeando. Os galos cantaban xa cando nela estaba entrando. Collín para a cama modiño e puxime a cavilar
pensando pensa que pensa nos paus caló fun levar. Perdera a miña gaitiña, a perda non foi pequena, pero como gaitas me sobran, por iso non teño pena. Mais eiche de dar un consello, escoita, leitor amado, non queiras chanzas co demo, anco vexas ben deitado. Non temos música, pero temos xente que entende de música. Creo que está por aí José López Martínez, Pepe, máis conocido por Pepe de Rosalía. Pepe de Rosalía. Non sabía se te gustaba ou non, pero dixen... Como non me vai gustar se Rosalía era a miña avó? Bueno, pois... E discrepo aquí do compañeiro, aquí na sala hai gaiteiros, o que non treixeron foi a ferramenta. Claro, non, referíame a iso. Non treixeron a ferramenta de tocar. De tocar. Bueno, outra música. Bueno, outra de tocar. Bueno, eu non te coñezo, pero dixeronme que sabías de músicas digamos, populares, non? Igual me informaron mal ou eu tomei mal nota, músicas foliadas, cousiñas... A ver, relativamente informaron-te mal, porque iso de saber... Bueno, se foi o único erro, non pasa nada. Bueno, moitas gracias por estar aquí e por participar con nós. De feito, eu estou aquí porque Marisol convidoume a falar aquí sobre... Estaba autorizada para convidar. Por eso, sobre unha actividade máis bella que polas fías, xa che direi despois os anos que temos xa, ainda que non son a persoa máis adecuada neste momento, porque hai xente na sala aquí con máis documentada, con máis coñecementos, pero vou intentar facer no pouco tempo que tal unhas pinceladas sobre que son as foliadas, que é unha cousa que facemos aquí nas Pontes. Moi ben. Entonces, dicir que décadas atrás a música tradicional galega e o noso folclore tiña unha connotación un tanto rancia, porque asociábase precisamente, éramos conocidos ou eran conocidos os gaiteiros polas fías, polas esfollas, polas mallas. De feito dicían que cazador, troiteiro e gaiteiro nin meda nin palleiro, o sea que aí chegamos, non? Entón, aquí nas Pontes facemos unha serie de actividades relacionadas ca música tradicional. Bueno, o que che quería decir antes, ten unha connotación rancia, pero gracias a Deus, ahora mesmo temos artistas de calado internacional que mostran a nosa música e a nosa danza polo mundo adiante, que xa non ten ese calado. Ahora sí que se pode escribir cultura con maiúsculas. E nós, o que estamos facendo con isto das foliadas, ainda que é un pequeniño grau de area, o que tratamos é de espallala, conservar aquelas pezas que se estaban perdendo e dentro disso, das nosas posibilidades, enseñalas aí polo mundo adiante. Bueno, para falar das foliadas teñome que remontar ou facer un pouco de historia, é que neste Concello, desde o ano 1993, a Concellería de Cultura ten unha escola de música e baile tradicional, onde se dan clases de gaita, tambor, pandereta, bombo, acordeón, e se practican uns cuantos pasos de baile, pa a mulleira, pa a xota, bueno. Entón, na actualidade, a día de hoxe, neste curso, estamos matriculados 160 persoas, pero estou falando desde o ano 93 a cantidad de xente que pasou por aí, polo que para que vexas que gaiteiros hai. Entón, iso, no 2004, pois, un grupo de alumnos máis veteranos decidiron, home, por que non facemos un xantar popular, pero solamente para aquela xente que lle guste a nosa cultura e a nosa música, e a parte de xantar, o que vamos facer é toda a tarde dedicarnos a tocar e mostrar ou ensaiar aquilo que aprendemos durante os cursos. E así se fixo, e fomos máis de 150 persoas. E claro, o que iso tuvo tanto éxito que decidiuse
continuar. Estas facíanse ali nun local que temos aquí, chaman o local do Polo. Decideuse continuar, entón fixáronse 8 que desde o inicio chamámoslle repichoques. Entón, a partir da cuarta, dixemos, aproveitando que estamos facendo aquí un xantar tal, por que non lle facemos tamén unha homenaxe a algún gaiteiro ou algún persoaxe da música tradicional do noso povo, que tamén é como un reconocemento a ele pola súa traxectoria. E así o fixemos. Entón, na cuarta, fixoselle o homenaxe a Freixo, que logo falarei dele un pouquiño, bueno. E logo a Adolfo Pena, a da Silva e a Betanzos. E na octava non se lle fixo a naide porque a organización tiña pensado unha persoa e esa persoa dixo que non quería homenaxe. Entón, a partir do 2011 deixouse de facer porque para nós era moito traballo, porque unha que xa non conseguíamos o local, tiñamos que levar todo o material para ali, era un follón. Pero anos antes, no 2006, pensouse, home, pero se isto ten tanto éxito que solamente facemos unha vez ao mes, ou unha vez ao ano, perdón, por que non se podería facer unha vez cada mes? O que pasa que, claro, teria que ter un formato diferente, polo que dicía antes que era moi problemático conseguir un local para tanta xente e onde pudiéramos facer algo deso. Entonces, ideouse facelo, bueno, andouse buscando locales aquí polo pobo, ata que se deu co LAR e co grupo de empresa Endesa que facilitaron a laboura, porque hai unhas instalacións ali extraordinarias e non puxeron pega de ningún tipo. Entón, o día fíxose a primeira foliada o día 31 de marzo do 2006. Antes pasouseme estar os carteles que tiñamos na Repichoca. Daquela xa estaba inventada a imprenta. Sí, esta era a primeira. Estaba inventada a imprenta, pero nós non tiñamos cartos. Entón fíxose a primeira foliada, que foi o 31 de marzo de 2006. E para que isto, dixemos, ao mellor isto continua no tempo. Entón había que buscar unha data que se adaptara e que todo o mundo a recordara, ainda que non soupera quen iba a actuar e tal, porque o formato aquí era actuar un grupo ou dous daqui do povo e despois facer unha foliada libre. O sea, cada un tocaba o que lle parecía, con quen lle parecía, bueno, todos con ritmo, vamos. Entón decidiuse facela os últimos vendres de cada mes, porque se coincide no 24, 24, 31, 31, o último vendres de cada mes hai foliada. Entón, na primeira foliada, que teño por aquí o cartel tamén, foi o 31 de marzo do 2006. E nela actuou Freixo e Colegas. Freixo e Colegas era un grupo dos ponteses, pero daquela xa non tocaban. Daquela andaban cunha charanga por aí tal, pero non tocaban música tradicional. Entón, o que fixeron foi xuntarse a ocasión. E os Trevillas, porque aquí estaba o pasado e o presente. Este era un grupo que empezaba daquela, entón estaba o pasado e o presente da música tradicional. Foi eso, un éxito, e continuáronse, e agora estamos na número 96, que foi precisamente este venres pasado. Estamos falando de que se fai unha vez cada mes, excepto o agaso de xuño, xullo, xuño non, perdón, xullo, agosto e setembro. As festas. Sí, porque como é bravo a xente vai e tal, entón non... En principio no Nadal tampouco facíamos, pero estas foliadas estaban, digamos, organizadas por o que chamábamos colectivo de gaiteiros ponteses, que realmente era un grupo de gaiteiros que ano tras ano iba facendo estas foliadas e tal, e bueno, pero para eles era moito traballo. E nese colectivo fomos metendo todos os restos dos grupos, que aquí vou xa dicir nos que están na actualidade. Están incluídos os músicos os grupos de música tradicional no Cómbaro, os Trevillas, Canabella, os Suplentes, os Garabatos dos Trasnos, a Xóuxere,
Alfaia, as escolas municipais, os feroces da Galgueira, Cantareiras da Lente e os Taforneros, que é o último en incorporarse, para que vexas que hai grupos. Non hai. Pero sí. Entón, como decía, estas foliadas facíanse todos esos meses agás o mes de Nadal, porque parece que non procedía. Pero como se foron apuntando tantos grupos e todo o mundo quería participar, tamén houve que meter no Nadal, senón non chegaba. Incluso en algúns meses coincidían dous, porque despois cambiamos o formato. Entón, é que a xente de fora, das bisbarras, da Terrachado, por aí adiante, viñan moitas veces, ou sempre viñan ás foliadas. E gustoulle esa idea, entón pedíanos se eles tamén podían participar. Entón cambiamos o formato, e o que se fixo foi un mes organizaba eu un dos grupos daqui locales e traía invitado a un grupo de fora. E despois daí era a foliada tamén, como sempre, vamos. Por aquí pasaron máis de 120 grupos. Vou vos ler nada máis que aquí os de máis lonxe, que, por exemplo, pasou Antúbel de Ponferrada, Nela de Brés, de Taramundi, de Asturias, Froito Novo de Melide, Modesto da Fonsagrada, Pedra Quente de Negreira, Raúl Galego da Coruña, Estoupa Pozas de Ourense, Magúa da Coruña, a Requinta da Laxeira de Vedra, Zurromalla de Vigo, Saíñas de Xove, a Mamba de Loou, de Teu, solamente por citar as de máis longe. As de Ferrolterra, eu creo que actuaron todas. Ferrolterra, Eume, Ortegal e Terrachá. Pero, sobre todo, a quen temos que mencionar de forma moi especial é non sei como diría, unha asociación de bailadores e bailadoras que todas as foliadas veñen, é como unha gran familia. É unha pasada verlos como bailan. Rodas de 10 ou 12 persoas ali, chavales novos e xente maior. Saca punto, o acorde da gaita bailan unhas xotas e unhas muiñeras que iso é con os pelos de punta que realmente lle gusta un pouquinho a música tradicional. E, bueno, como vistedes, este último venres fíxose a 98 foliada. E para marzo coincide a número 100. E dá esa casualidade que coincide tamén 12 anos de foliadas. Polo que levamos uns 2 anos de adiante. Que pasa? Que tamén queríamos llenar, as cousas van, a medida que van salindo, tratas de melloralas e de amplialas. Entón, a alguén se lle ocorreu, tiñamos que facer un remate espectacular do ano de foliadas. Entón, claro, tiñamos que ter unha santa ou algo para dedicarle e tal. Entón, inventamos unha santa e lle chamamos a Santa Palleta. E, bueno, a Palleta xa sabedes, a ver se non trouxen aquí ningún cartel, que ter tiñeiro. A palleta sabedes todo o que é, claro, para os gaiteiros é un instrumento básico. É santa porque, a ver, hai que encomendarse a alguén para que se non le ven a palleta, entón que metemos todo no mesmo. Fixemos unha santa, este é un cartel que está exposta aí no Lare de Endesa. Podes lle rezar en todo. Sí. Non, é que además hai devotos. Entón, que facemos? Este ten un formato tamén diferente. As foliadas facémolas dentro do lar, do recinto, porque, claro, coincide a maior parte do tempo é inverno. Pero a Santa Palleta facémola fora, onde hai un local, unha piscina, ali o Concello préstanos unha carpa grande, ali hai pulpeiras que fan churrasco, fan polvo e tal. Entón, aquí o que se fai é, aí á tardiña, sacamos a pasear a Santa polo pueblo. Facemos un pasavares e traémola
polos bares que colaboran e tal, e vimos en procesión todos tocando e ensinando nos bares a as estacións, a penitencia. E despois, aí sobre, aí tamén a media tarde ou incluso a mellor pola mañá, fanse uns obradoiros de construcción de palletas, obradoiros de baile, etc. Entón aí, cando empeza xa a anoitecer e tal, empezan as actuacións de xente que se apunta e tal. Ás 12 da noite facemos unha parada. Teña actuado, faz unha parada e preparámonos para a procesión. Entón salimos en procesión todo o mundo, os devotos e os non devotos, os filigreses e os non filigreses, damos unhas voltas por ali pola carpa e tal, tocando. Logo, ali nun escenario que temos, ali escoita, a santa escoita a un pregoeiro, porque cada ano temos un pregoeiro, que, para que non se me escapen, o primeiro ano foi Xosé Manuel Felpeto, o segundo ano foi Covelo, de Bardaos. Ese día hermanámonos ca cofradía do San Pipote. O sea que estamos hermanos. A Marieta e o Pipote da Roma. Moi ben, moi ben. Os filigreses que a levan tamén. Alfonso Tellado foi o terceiro, Aníbal Anxo, que está aí tamén, ese foi o cuarto pregoeiro. Este ano tivemos a suerte de traer a Xurxo Souto. Bueno, estes son actos que se fan, digamos, nun local que é privado, pero estes actos son públicos. Quer dizer, moita xente ao mellor é reacia a non ir, porque que se fai ali e tal, pero é unha entrada libre, aí non se costa, non cobra, non hai que pagar entrada ni nada, non costa. Falando deso, todos os grupos que veñen a actuar veñen polas ánimas, quer dizer, o único que les damos é un pinchiño que ofrece o grupo de empresas, un pinchiño a Masodolar, un pinchiño é unha consumición, pero xa te digo, ven xente de Vigo, de Ponferrada, pero veñen porque lles gusta a música tradicional e eso. Entón, o que quería dicir que con estas foliadas, ainda que parece que é de cachondeo, e que pasamos ben a nós e tal, eu creo que no fondo tamén estamos colaborando, xa digo no noso grau de area, a que a música e a cultura da música tradicional e o baile e tal, que non desaparece. E nas Pontes eu creo que non vai a desaparecer, porque hai moita xente detrás. E nada, animarvos a todos que non me quero explayar máis, porque senón hai máis xente aí. Porque se non hai máis xente, bueno. Esquecíame que tamén temos unha canción para ela, Queredes cantar? No, porque estou suave. Pero temos unha... Pode che dar unha copia dela. Pero temos unha canción que fixo a música e a letra Richard de Buemi. Deixame dicir unha cousa, porque eu estaba pensando, vai, a actividade musical que hai aquí, é a primeira, pola fía que non ten música, xa é mala sorte, non? Pero logo, escoitando aquí a Pepe, digo, pero bueno, empezan nun local que se chama do Polo, e acabamos coa procesión da Santa Palleta. Eu dou por satisfeito, xa está. Eu vim para aquí porque teño que pedir disculpas ao vídeo, que é a persona que se estaba referindo ahora mismo, Xosé Seguro, Pepe, que realmente é a persona que máis sabe da música do noso povo. Bueno, non era... No tema das foliadas referíamos a Manolo Lama. Pero pensei que era, digamos, como investigador da música local, pensei. Desde logo que das foliadas é Manolo, está claro, Manolo Lama. Bueno, o vídeo teñese que pedir disculpas públicamente. Houve aquí un erro porque pedimoslle a colaboración que escribira algo, que nos algún conto e tal, e a verdade é que sempre colabora con nós, e foi a primeira persona que nos enviou, xa fai meses, cando se empezou a falar da polafía, nos enviou 2 contos para que el dixo que lle daba moita vergonza lelos, pero que yo os leera. O vídeo está aí. Entonces, pois, meu irmão dixo que o iba a ler el, eu pensei que meu irmão o traía escrito e meu irmão pensou que o traía eu, e uns por outros a casa por barrera. Entonces,
Pero comprométome aquí públicamente que o día da presentación da revista, o día 15, que tamén vai estar o vídeo, porque tamén, como a todos os anos, fainos un artigo sobre a música, este ano é sobre Freixo, e que ese día, se non hai que non lea, leo eu. Perdona, o vídeo. Perdona. O vídeo, van a por nós. Das de golpe, vos outro, van a Mira, por nós. perdona, que se me esqueceu unha cousa moi importante, Manolo non me corrixeu, que tivemos a sorte de contar co gaiteiro en activo máis vello de Galicia, que era Manuel Castro Freixo, que se nos deixou o ano pasado aos 98 anos. A persoa que lle fixo... Creo que tamén era do Pedrón, Tamén era do Pedrón. Bueno, pois... Vamos a ver, aquí nas Pontes tamén hai un grupo poético, un grupo de persoas que me comentaba Ofelia hai un momentiño que serían 5 ou 6, das que se reúnen, non sei cando, pero regularmente na biblioteca, do que eu xa souben hai ben anos, unha vez que estuvera aquí na biblioteca municipal, e hoxe están aquí Ofelia, Aníbal e Mari Carme, que lles pido por favor que se acheguen aquí, se o teñen a ben, marchar. Mari Carme non está. Bueno, pois están Ofelia e Aníbal, que son parte dese grupo poético que se reúnen, xa nos contarán eles, pasa por aí, que vos reunides de vez en cando na biblioteca, teño entendido, e que tedes en común que vos gusta a poesía, escribir poesía, ler poesía. Comentabadesme que non só líades os vosos poemas, que tamén ledes poemas que vos gusten de outro xénero. Entón, moitas gracias por estar aquí, por representar ese grupo nesta polafía, para que, aparte de decir o que queirades decir, leades algún dos poemas vosos ou de que queirades. Vale, Ofelia López e Aníbal Ángel. Boa tarde a todos. Veño así sin poder preparar nada porque comentaronme ollos de dixo Anabel, que é a nosa secretaria, puxeronse en contacto comigo os de a ver se podíades participar e tal. En principio, o Grupo Poético Alalá, a donde nos chamen, se podemos, imos. Porque o noso amor pola poesía é moi grande, é un xénero pouco respetado, igual que a música popular. Eu sempre que poida e que a voz, que non é a mellor, porque estes días estamos todos acatarrados, pois sempre teño un placer moi grande en participar. Espero que seña do voso agrado. Estuve escoitando aquí, prestoume moito, pero doume conta que me estou facendo moi maior. A min tamén me facían a roupa, iban costureiras pola casa de meus pais, e facían as camisas, os pantalós, ainda levábamos uns pantalós curtos, despois levábamos uns pantalós azuis, como un tirante, aqueles pantalós de Mahón. Recordaron moitas cousas. Estou-me acordado nestes momentos de miña mãe con 95 anos, que sabía unha historia de San Antón de Padua. Teño a pena porque eu, como non me manexo nestas cuestións, nin quero da técnica e tal, de non gravala, porque recordaba unha serie de paxaros impresionante. Eso parece ser que había por aí un libro. Recordo tamén a meu avó materno, aquelas historias que me contaba de como ligaban naquela época. Iban polas casas e lían libros, os únicos libros que había eran libros de santos, de vidas de santos. Entonces deixaban o mozo e a moza así nun corrunchiño e o mozo tiña que ler, pero cando paraban de ler, entonces a mãe ou o pai, que pasa aí? Pois había que ler continuamente. Había verdadeiros artistas que podían ler e actuar ao mesmo tempo. Por eso que dicen que os homens só temos unha neurona, pero aí algo. Gustaría de decir máis cousas, pero como hai máis xente. Teño un gran respeto pola cultura popular, inda que é denostada. A miña poesía está entre poesía popular e poesía culta, porque tampouco non se pode, igual que na música, non? Dicir,
se tú podes alcanzar certa afinación e certa excelencia, pois débelo de facer. Tiña un compañero de traballo que me dicía, pero é que vosotros falades unha maneira moi rara, porque meus pais non falaban así. Eu trataba de explicarle que cando falamos, utilizamos un tipo de expresións e palabras, e cando se escribe, e cando queres contar unha historia, tens que utilizar outras, outro léxico. Bueno, xa non sei que iba a decir. Tamén me gusta a música, fui sempre un músico frustrado, e debe de vir porque na miña familia, a familia da miña mãe, que ven de Abadín, de Aldixes, Piñarcao, había un cego que tocaba o violín, e un parente meu tocaba a caixa, tiña unha caixa, e vivían, iban por Mondañedo, todo por a comarca, entonces dabanlles daquela eran perrós, patacós perrós, e máis lá e cousas así para tirar. Había outro señor por Frallás, Aldixe, cego de Aldixe, que pois foise para a Coruña, ese escoitei, meus pais escoitaron, escoitei nunha grabación, tiña unha grabación moi bonita. Eu teño unha gran predilección polos cegos, e os cegos que tocaban instrumentos e cantaban. Son un músico frustrado, porque quixen aprender a tocar violín, pero para eso hai que ter profesor, hai que ir a conservatorio. Pero gosto moito diso. A veces fai o atrevemento. O grupo poético Alalá facemos 2 recitais. Vamos coas estacións, vamos coa primavera e co outono, que debe ser cando as nosas musas están así máis motivadas. Agora, escoitando falar estas persoas maiores, recordaba un canto de cego que decía: como son cego e falto da vista, cando unha moza me ven para falar, para decatarme se é frouxo ou é fraca, teño por forza que as maus a pelar, e teño observado que as hai que se rin, e outras moi pouquiñas que foxen de min, a maior parte delas berran polas máis fano baixiño e acheganse máis. Ana Marica volveuse toliña, porque o seu mozo pra Cuba marchou, e tal disgusto pillou a rapaza, que dende entón na cama ficou, e só quería que a fose coidar un primo que tiña no mesmo lugar. Decía coitada cando xa sanou, grazas ás fretiñas con Manuel me dou. Gracias pola vosa atención. Isto para romper así un pouco fío. Aquí nas Pontes temos un emblema que é o río Eume. Ao río Eume temos moitos poemas. Eu hai pouco este ano compuxenlle un de tantos que vos vou a ler. Despois vou a ler 2 máis, se mo permitides, relativos a 2 acontecementos que aquí en Galicia non sei que nos pasa con estas historias. Cando vos diga os títulos e vamos a dar conta que non nos damos librado desto, e non se sabe por qué. Río Eume. Apoucado baixa o río sou en cor da ribeira, friorenta seta de auga nítida que tradea as terras míticas pontesas. Xa non hai centeo. As súas beiras o feo recén cortado, muiños calados con moas por picar que tan só rodan para os curiosos. A tafona da vila antiga botou o peche por inanición. Corre o río engorde polos meandros areosos de Perfolla e da Balsa. Esta rica será central bella labumento
fronte á gran cheminea gris, foxe, escumoso, polas comportas cara a museística Vilabella. Busca as fragas, o parque natural, a liberdade dos verdes prados, iluso, prende de novo noutro gran pantano. Agóchase no interior da terra nos illós dos canóns profundos. Acariñano troitas, reos e salmóns, pasa caladiño polo mosteiro de Cabeiro, recíbeno con alegría en Pontedeume e déixase por fin co salitre na ría de Ares. Este poema titúlo Lume que te criou. Trouxo Ofelia forte vento soando, unha inesperada calor inusual, ulularon malos ventos de morte dende Portugal. Noites tropicais sen resío retardaron a retirada das terrazas dos bares. Chegou a treboada perfecta. Estalou unha noite de San Xoán en pleno mes de outubro. Luminarias incandescentes tomadas polo satélite nubraron-nos a vista de súpeto. Ardeu o monte, ardeu a fauna, arderon os abeños nos alpendres. Foi noticia o can Jackie portando na boca unha cría abrasada. Pero as cadeas de mozos e mozas acudiron a matar o lume embozados ou a cara descoberta. Técnicos, profesionais e xente do común víronse na gallola do terror urdida polas xigantes lapas vermellas. Ninguén escapou ao medo, ao horror, á tristura e á impotencia. Todo se intoxicou. Aldea, vila e cidade. Arderon como teas embreadas na furgoneta calcinada polo incendio Maximina e Angélica. Hai unha listaxe arrepiante. As Neves, Chandebrito, Carballeda, Cervantes, Maceda, Monfero, Neda, Serra do Xurés, San Sadurniño, Vigo. 4 mortos, Galicia. Supera os 40 Portugal. Faite cortalumes, ruralízate, di a Xunta. Mais ti que dis? Por último, recordar a unha gran poeta que, curiosamente, naceu en Santiago, viveu en Ferrol, anduvo por todo o mundo embarcada, acabou en Vigo. Xoana Torres, gran defensora das mulleres, e aproveito que estes días estamos falando de que todos sabedes que ningunha muller debe de ser asesinada máis. Poeta do tempo e a terra. Navega Xoana Torres en Lleira polo río Avia contemplando os acios, procurando as historias da súa avoa Lola, ribeirano avantaxada das festas minervais, capitana das ondas hercianas no áxil radio de raíz da terra e do tempo, mariña mercante no seu periplo con José Luis e Llacuría, faro para unha alegre Andrea. Ela tamén navegar. Fixou un firme rumbo certo e asegurou para sempre que Penélope non tecería nunca máis. Vigo e Monteferro sabían que unha santiaguesa de Ferrol paseaba alerta as súas rúas. Sentinela, vixía insubornable, valedora, defensora da muller. Agora navega no Xoana pola ría da memoria, polos nosos ríos internos, nunha pequena dorna de vela feita cunha casca de noz. Moitas gracias e gracias a... Moi boas tardes. Eu tamén, como Aníbal, quero agradecer que nos invitarades, que nos convidarades por estar aquí. E tamén, como Aníbal, tamén me vou facendo ben, porque cando eu falar de todas estas cousas, tiñemos que facer cenas de lareiras, sin televisión,
e que cada un contara cousas. Creo que había que recuperar un pouco e ter convidados e cenas de lareira, así contábamos estas cousas que non se vayan perdendo. A mí gustaríame facelo e creo que algún día intentarei. E estou me facendo bella porque todos estes contaban cousas, pero eu teño unha anécdota que ao mellor ninguén dos que está aquí a facía. Na miña casa tiñamos a sorte de ter unha planta de luto a viviciños. E con 8 anos mandábame miña nai que fora encender a luz, e a luz había que darlle con un terbello para subir, había que subir non sei que, había que abrir a agua en riba, apartar as pedras, e había que darlle con un terbello. Como era tan pequena non sabía se o terbello subía ou baixaba. Si baixaba desmontábase todo e tiñan que ir 3 homes pasar a noite ali arreglando no terbello. Entón eu puñía o dedo e entón sabía, si subía manchaba o dedo para arriba. Si non me manchaba o dedo para arriba tiña que cambiar de dirección para poder encender a luz. Pero máis dunha vez creo que desbaratei o terbello e tiña que ir a traballar de noite. E tiña un pai que facía de todo. Desde a matanza, cando veo a luz, puñía enchufes, bombillas e chaves, que era o único que se puñía. Cando veo a luz non se puñía outra cousa. Era zapateiro, era carteiro, para conquistar a miña nai, fixo unhas sandalias e as dúas eran do mesmo pé. Porque tiña 17 anos, estaba empezando, e fixo as dúas do mesmo pé, entón un pé estaba ben, pero o outro non podía. Facía as botas dos guardias e todas estas cousas. E facía, pois, infinidade de cousas máis, daba as inyeccións, facía de veterinario, sacaba yo gramo aos cochos, de todo. Entón, cando estabas facendo algo, chegaba alguén e dicía, ai, se me puderas vir. Xa desaparecía, xa non volvía hasta media tarde. Sí, recordamos moitas anécdotas e facíanse moitas cousas. E o do grau do cocho tamén non recordo porque veo un veterinario novo de Valladolid e a veciña dicíalle, teñeme que sacar o grau, porque senón o cocho morre, con penicilina só non vale. E o veterinario non sabía o que era o grau do cocho. E entonces mandou chamar a meu pai, que vivía ao lado, e desde aquela, cando iba e vía o grau ao cocho, dicía que veña armando. Así que todos temos historias, anécdotas e todo. Bueno, eu vou empezar con uns poemas do meu libro Fume de Cerna, que xa teño uns aniños, e vou ser un pouco rápida porque todo o mundo ten moito ainda que dicir. Peta o inverno nos cristais, altivo, fachendoso, tirano. Os corvos planan contra o nordés nun día curto e xélido de xaneiro. Semellan gaivotas en danza maina sobre a corrente do río Acedo. Todo cala cando o vento bate, o río non, o río roxe, roxe, roxe. Mirando ao sur e agardando a cougo, as árbores núas e indefensas resisten. As nubes aterecidas, espalladas, dubidan, trabucan o seu rumbo. Aínda coa certeza de ser temporal, tremo mirando os remoinhos do lixo. Neste intre, atónita, tra a ventá, avalío a sorte de ter un teito. Son de terra dentro, de montes fríos e cómaros faventos, amorillóns doces e peruchos feros, de camiños estreitos e grandes regos, bébedos de fontes que se van esvaecendo, esquecidas, como as focas calugas de torelos de Bidueiro, das fragas do Alto Eume, Salgueiro, Carballo, Freixo, son de terra adentro, na que nacín, vivín, vivo e levo adentro, como o pan que eu como, como o vento que eu bebo. E este poema é reciente, fixeron po último recital ao cal non puiden asistir, e dediquei-o á música, porque tamén lle dedicamos o día, porque cada recital que facemos sempre lle dedicamos un tema para a decoración e cousas así, e sempre fai un poema que teña relación con ese feito. A música na que se sente ruído ou poesía, na que podemos ver un silencio de verdades. A música que nos limpa a alma de pesadume, que nos traslada a un pasado agochado, a romper a cota de fatiga diaria, a desfrutar dun amor distante, a emborracharnos das propias vaguas ou a abrir as fiestras sen que se escape a vida. A música que acendemos cando as palabras morren, cando a señardade doi, cando nos invada a carraxe, cando somos tristes xoguetes do destino. A música para limpar o pó que a vida nos apega. A música que sana o espírito,
que bailamos en todos os sons, que bebemos co licor doce da noite, que escoitamos nunha garatuxa de parella. A música que libamos cando a paixón desborda. Moitas gracias. Bueno, longa vida a poesía, longa vida ao grupo poético Anadá. Que maravilla, xuntarse para falar e para recitar poesía. Dá gusto. Eu, según as miñas notas, onde está Manol? Ben Paco. Ben Paco, que me perdí. Según as miñas notas, faltan 4 persoas de intervir. Maruja de Ibérica. Está por aí Maruja de Ibérica? Maruxa, veña para acá, Maruxa. Maruxa. Eso me gusta más. Maruxa, non Maruja, verdad? No, lo de Maruja me ofende. Nieves Montero. Nieves está aquí. ¿Dónde está Nieves? Veña para acá, Nieves. Vamos montar algo ali. Véñase. Pois de que antes de Amasa Maruxa, ser unha gallega e ir a Madrid a Maruxa, pero eu estou moi orgullosa. Sempre foi Maruxa, Maruxa con X, unha Maruxiña. Maruxa, pues Maruxiña. Vamos a ver. Pero por eso te chamo aquí, para que me vaciles. Maruxa, que é esta señora que hai aquí, según me dixeron esta xente, tivo unha tenda. En el año 54. En el año 54 abrí la Ibérica y la cerré en el 8. 54 años. Que empecé vendiendo semillas. Bueno, no te hablo en gallego porque... Porque non entendo, pero... Mira, cuando era pequeña, hablaba todo el mundo en gallego. Fale no que queira. Los niños nos hablaban en castellano. Fale como que... Yo tuve un negocio y tengo que hablar. Que sí, ben, perfecto. Ahora soy gallega hasta la neve, ¿no? Galleguista. Conteme unha tenda. Como dixo que isto era 54 anos, e que vendía, é dicir, desde o principio, ata que pechou... Al principio empezamos con droguería, terminé con perfumería, librería, la primera imprenta que se abrió aquí. Oye, que es un museo, porque es de cajistas, letra a letra, la imprenta, que fue la primera, y claro, cogimos muy buenos tiempos, porque vino Calvo Sotelo, Endesa, suministrábamos, oye, fueron épocas muy buenas. Y luego ya lo de perfumería empezamos vendiendo la colonia granel. Venían los días de feria, la gente, pues mira, a comprar barras de labios, a maquillarse, eso. Y terminé cuando empezaron ya entró Revlon, todas las marcas, Juvena, Lancôme y todo, y teníamos un nivel muy alto, para ser un pueblo, un nivel muy alto. Porque yo iba a las ferias y compraba, bueno... Como cambiou desde eses anos do principio? Que te lo digan las niñas. As que iban a comprar a colonia ali. No, ellos no iban a granel, ¿eh? No. Sí, yo soy una antigüedad. Pero desde esa primeira etapa que me estaba contando que tuveron esta imprenta de todo e tal... La imprenta está, que es un museo, porque es que... Teñen máquina e todo. Todo. A caixas de... Todo. Con todo. Qué pena que no viniera Teruel y os lo explico un día, porque es para dar una clase, ¿eh? E como se chamaba a imprenta? Tamén la Ibérica. Sí, empezamos con todo. Era librería, papelería, bueno, de todo. Lo que se podía. Vamos, que usted suministrou ya as pontes, todas as novedades... No, compraba, era un negocio que me gustaba. Iba a comprar a las ferias a Madrid, a Barcelona, con mucha ilusión. Traía todo lo que me gustaba y como que lo vendía, porque no es por nada, pero las pontes... Sí. Esas pontes, no se mueren con caña. Las pontes... Que sí. Ainda me dixeron hoxe que había xente de Ferrol que viña aquí ver como nevaba. No tenemos que... No. Eu que lle quería preguntar é, en 50 anos cambian moitos produtos, os gustos da xente, é dicir que non podía vender igual as aboas que as netas. Hombre, te estoy diciendo que de vender la colonia con un grifito a granel, a venir ahora por un Loé, por una cama, hombre, De marca, claro. Hombre, que vender todo a granel, a luego comprar A marcas... seguir os marcas que publicita a televisión e a prensa, pero é un cambio grande.
y grande, pero aquí que la gente que siempre no de Aspontes, alrededores, aquí no era gente, pues mira, hay gente del Freixo, decíamos, pareces do Freixo, carai del Freixo, non, a señora me decía do Freixo, niña, este pañuelo está bordado a mao, aquí non éramos, non é gente así, gente montuna. Mire, Pedro é do Freixo e está xa na televisión, nos documentais, en todas partes. Nos parecía un sitio Freixo, mira tú. Permítame un segundo, por eso as trouxen as dúas, porque me parece que a súa vida foi ben diferente. Ah, moi diferente. Usted non... Me conocen todos estes que están aquí. Vostede chamase Nieves Montero e polo que apuntei aquí estivo tempo na emigración. Sí, en Suiza. En Suiza, cantos anos? 2 anos e medio. Traballando nunha fábrica de pantalús. Estamos cheos de costureiras aquí. Anduve por sempre as casas como aquela tamén, ca máquina na cabeza. Tamén foi costureira, tamén vostede? Eu tamén. Unha vez fixen os calzoncillos a un cativo. Falando dos calzoncillos. E o cativo puxo os calzoncillos. E saleu para fora. E logo volveu para xunto a min. E dixen eu, que tal os calzoncillos? Ai, moi ben, que che me deixan correr, agora non o atrapan. Pero bueno, eu que quería... Esas cosas hai che moitos contos, pero... Pois usted non se prive, non se prive. Non se prive. Usted sí, a ver. No, que os calzoncillos interesan, é un camiño... Bueno, falando dos tranxeiros. Vamos a ver, eu non é para comparar as vidas, pero é evidente... No, pero sabes, Marugo, non. No, pero non ten... Me comprabas de venda, que comprabas en Suiza, e non me la venía a comprar a mí. Pero bueno, usted marchou de moza ou de... Non, casada. Xa marchou casada. Casada, tiña un marido. E gracias a ele, gracias a unha italiana, que senón eu, o idioma era horroroso. 3 días non sabía por onde andaba. Se me puidera volar para aquí... Pero non falan galego en Suiza. Non falan galego en Suiza. En Suiza falan de todo. No, digo todo, porque un moitos veciños meus foron para Suiza e dicían o idioma nada, ali en 2 días xa te entende todo. O italiano sí. No, despois souben por qué. Que é que traballaban nun sitio que só traballaban galegos. Ah, claro, sí. Pero bueno, eu tiña de todo. Tiña italianas, españoles, gallegos, eu sabía 2 nada máis. Pero estábase moi ben. Eu lo pasei moi bien. É porque volveron? Porque tiñan aquí familia ou por qué? Porque medraba. Entón foi feito ali, pero veu nacer aquí. Sí. Porque non era 2 anos e medio. E xa non volvín. Xa non volveu palo. E chamabanlle o cantón de Lucerna. Vostede sabe? Sí. Ali foi onde estuvo vostede. Sí, pertencía ao cantón de Lucerna, pero estuvo nun pueblo que se chamaban Botor. E comparada aquela vida que había ali coa que tiña vostede aquí? Era mellor alá. Ai, sí. Para mí, sí. Moito mellor. Sempre foi moi apreciada. E o traballo iba moi ben. Ele traballábase unhas por horas, outras a corte, como lle chamaban, ou como din aquí, a destaros. E eu, como sabía andar con varias máquinas, acababas aquí o traballo, se tiña traballo nesta máquina. Acababas naquela, pasaba para o outro. E o control que tiña eu, tiña un cantado de vida. Sí, señor. E cando xa estaba... E cando estaba ben posta a andar, tuve que ir para aquí. De verdad. Non sei eu. E pois aquí, de solteira a traballar moi duro. Donde? Vou traballar como un home, porque as vidas estaban moi mal daquela, moi mal. Eu salita para diante e tal. Como ben sabes, Maruga, de algún tempo era mal para todos. Pero bueno, íbamos saliendo. Sí. E como vai agora este mundo? A ver, vou no contar. Verás, ben linda cousa así. Eu de pequeniña, nunha aldea que chamaba Marraxón, andaba sempre cas velliñas, alindando nas vacas no monte, e tal. E vi unha que foi cubana, e tiña un libro, con moitos contos. E entonces, dicíame, mira, niña, este mundo haches acabar así. Os coches han chegar a andar polo aire. Os montes han ser todos queimados.
E os ríos han lobar as casas e han lobar todo. A xente han matar uns aos outros, como vai o mundo deste mundo. E han chegar de comer uns aos outros, é o que falta. É ese mismo, como vai o mundo, ardido, fundido, agora calor. A ver se entendí ben, había unha cubana que tiña un libro na súa aldea. Na súa aldea estaba. Estaba na miña aldea, sí. E o libro? Que sei eu, a señora xa é, que sei onde vai o libro. Unha pena. Porque igual dicía o día que acababa todo. E así vai o mundo agora, ardido, fundido. Mortes, matan uns aos outros. Non ten remedio. Pero se non ten remedio, non ten remedio. Non terá remedio. Ai, eu que sei, máis vale que o teña. Van aquí os devotos da Santa Pelleta igual a mañá. Bueno, eu sei que teríamos para estar contando, non sei se vos conocedes alguna historia delas que poida tirarlle dele, eu, desgraciadamente, acabamos nos Non sei se Maruxa pode contar os produtos que se vendía cando abriche a primeira tienda. La droguería, Pero ao principio, digamos, os primeiros anos. Al principio empezamos con droguería, con semillas. Semillas, y como era eso de sulfatar, ya no me acuerdo. Y eso, y unas colonias a granel, unos polvos, no eso venían los días de la feria, no nada, de maquillarse, arreglarse, es que era Que viñan os días da feira sobre todo a comprar? Ay, sí, y la parte, sí, de todas. Es que el día de la feria era cuando máis se vendía. Era una fiesta que hoy las ferias duraban todo el día hasta las 6 de la tarde. Claro que hoy no hay, lo cuente Toño, que sabe mejor. Toño, cuéntalo tú. Grita un pouco. Toño, pues cuente de las ferias, que sabe. Quen é Toño? Toño está. Va a hablar ahora. Toño non sabe nada. Pues ya está. Lieres, usted compraba ya algo aquí hasta menos. Agua clienta. Sí, señor, tiña unha tienda moi linda, tiña cousas moi lindas. Como andaba de precio, como era a cosa? Ay. Eu iba ao partido. Tenía fama la ibérica de carrera, pero es que teníamos marcas. Claro, tendo os mellores produtos. Y lo digo aquí públicamente, marcando un margen normal. Y no se crean que marcaba ahí el 100%. De todas formas, aguantar 54 anos abertos é por algo. Y bien. Por algo. Se non hai que pechar. Se non tens clientes, hai que pechar. Ahora mismo non se quería. Eu penso que había máis clientes antes, que aproveita que había máis xente. Había máis xente. No, menos competencia. É máis xente, é máis xente. Máis xente, máis. Hombre, porque nos aquí momentos de condesa, aquí que somos 10.000 habitantes e chegamos a ser, que seríamos 16 ou 18.000, cambiamos, quedamos... Sí, é certo, sí. Ahora aquí la industria es la que nos dio la vida, nos vivimos un pueblo que... E agora que conseguiron traer o mar para aquí, para as pontes, eu supoño que isto de turismo vai cambiar moito, non? No. Lago, non me hables de lago, porque es una maravilla lo que tenemos aquí. Muchos dicen que da humedad, no se cae. Fuentes agora está moi ben. De verdad, como estuvo, as carreteras, buenas casas, as camperas, agora é un pueblo. Como era de antes. Como era de antes, que non saben todos estos. Eu son moi conocida aquí no pueblo. Acordaste de cando vendías a erva ao pé da iglesia? Sí, a palla. Contanos esa historia. Desde Marrasón que hai 3 kilómetros. No inverno, neste tempo, como eu te me acordas, Maruja, que se vendía palla diante da iglesia, sin feixes de palla. Bueno, pois eu era unha. E viña de Careme, que non era eu sola. E cando chegaban baixo, a cabeza se iba no meio do feixe en riba, e pousaba, eu peinaba os dedos así, un pouco, e se iba, e compraban. Sí, todos os domingos, eu mas meu irmão Pancho, que era un neno daquela, e o meu feixe dábame 25 pesetas. O do meu irmão, que era máis pequenininho, 10. E que as 25 compraba un litro de leite na casa de Graciano. Ben, sabes que era a casa de Graciano?
E o de meu irmão, un quilo de azúcar. Mira que vidas daquela. E masadimos para diante vos mozos a bailar e veña a Bueno, pois, moitas gracias, porque ainda temos outras dúas persoas que servir. Moitas gracias. Hola, Eladio, que tal? Eu chamo Antonio, xa me oído falar moito aquí. Bueno, pois eu, Manuel pode falar con vostede máis, pois non conoce. Díxenos de contar, digamos, como eran os traballos no Coro da Ribeira, como era... Marisol creo que era que... Eu traballei no Pantano da Capela. Na Capela, por eso. Podes contar como era o valle que se inundou cando se fixo o pantano e como eran os traballos no Coro? O valle que se inundou, pois era plaga todo. Era un fradío. Sí. Todo. E o quedou inundado. E chegou hasta aquí da central de Las Pontes. Chegou o balse da agua. Pode berrar un pouquiño máis, porque a xente non temos micrófono e a xente de atrás non vai. Levantar un pouquiño. Non teño moita voz. Bueno, pois o que pode, non pasa nada. Pero xa digo, eu, en primeiro lugar, o que quería era, se ustedes me permiten, agradecer ao Pueblo das Pontes a acollida que me deron a mí. No ano 59, cando vim para do cual levo 58 anos, non? Non lle vou dicir porque aí nacín eu e sei os que teño. Pero son moitos. Bueno, son moitos, sí, señor. Pois sí. Eu traballei no Pantano da Capela. Pero usted de onde viña? Donde naceu? Eso é o que lle quería preguntar. Hola, Eladio, son Marisol. Mira, este home naceu na zona da Escondreira, que está... Eu nací na parroquia de Fuente, no lugar do Seixo. Sí. E eso onde está agora? Eso, pois a parroquia de Fuente está ainda ali, o lugar do Seixo quedou debaixo do escombro. Claro. Pero quería que nos contaras, porque a mí un día, así, de memoria, sabíame enumerar todos os lugares que había desde Goente hasta un a un. O que pertenece á parroquia de Sabane e a parroquia de Fuente, que quedou debaixo dos escombros, eso pois te informaron de todo. Pois eso é o que nos querías, así que nos enumerara, porque moita xente seguro que non oeu nin eses lugares, e outra xente non os sabe situar. Sí. Bueno, pois vamos a ver, empezamos na parroquia de Sabane. Empezamos. A parroquia de Sabane tiña unha casa no Almigonte. O sea, no lugar do Almigonte. Unha sola casa, O resto era de Piñaredo e la Vila Bella. Logo despois seguía, a parroquia de Sabane seguía o Carboeiro, o Someiro, o Carballal, Casa de Igoso, Caruncho. E logo viñamos para o lugar da Braña. No lugar da Braña, pois, había dos casas. Depois pasamos a Predell. Na Predell tiña a parroquia de Sabane 5 casas, que hoxe non hai nadie, máis que unha casa ocupada. Despois pasamos ao Carballal, que no Carballal, pois, sí, hai varias casas. O sea, había varias casas ocupadas cando foi a primeira. E logo pasamos ao Freiro, que tamén estaban as casas todas ocupadas. Ali quedou todo debaixo do escombro. Logo pasamos ao Castro, que é a parroquia de Sabane. Casualmente, viven dúas persoas no Castro. E había, pois, 3. Viven dúas. É o que queda da parroquia de Sabane, o Castro. O resto quedou todo máis do escombro. A máis parte da Predell, pero na Predell xa non vive nada. Solamente vive aí unha señora ali, pero nada máis. Usted, se non me equivoco, perdeu a vista aos 22 anos. Aos 23. Aos 23 anos. Aos 23 anos.
dese tempo atrás do que xa non ve ninguén, nin vostede nin nós, que quedou aí enterrado, como era? Como eran esas aldeas que quedaron debaixo da escombreira? Pois era unha zona bastante boa, unha zona bastante boa, porque había outras zonas moito máis malas que podían collelo para escombrera, pero, sin embargo, pois colleron aquelo, era unha zona moi buena. Para cultivo? Sí, para cultivo, sí. Había unha señora que dicía, cando iban a expropiar, porque aquí a Endesa pararan unha temporada aí no lugar da Viduela. Había unha señora que dicía, que vayan ustedes botalos comprar outro lado, que donde somos nosotros das o azafrán. Aí mentía un pouco, pero bueno. Pero que era boa terra. Pero era boa terra, mas era moi llano. E ten recordo de algún sitio por cando neno, onde xogaban, onde se facía a festa? Sí, recordos deso, sí, onde se facían festas tamén. Pero non se xogaba igual, o que pasa que daquela non había xovete. Bueno, xa, pero refírome a que de vez en cando acordas daqueles sitios. Sí, que me recordo, bueno, que cada vez que vou por aí, porque eu tiño casa ali en San Martín, en Fuente, que era da parroquia esa, non? Pero recordome que a parroquia estaba na persona toda debaixo do fundo. Recordome do lugar onde eu nací, pois, que ainda me dá así un pouco de pena, de textura. Como facía? Claro, que deixaba así debaixo dos fundos. Claro, sí, porque é un sitio moi llano, moi bueno. E, bueno, o sea, que era un pouco aquilo onde un nace, pois se dice que a cabra tira a pena, non? Estou seguro que usted é dos poucos que ainda poden ver ese sitio, porque o ten retido na memoria como era antes de quedar aí. É que eu, por exemplo, se me vou todo na ladeira esa do monte, ainda sitúo onde estaban a maior parte das casas. O sea que, na máis que indo, dicir, mira, vamos pasando por tal sitio. Unha persona que conocera igual que a mí. Vamos pasando por tal sitio. Apúntanme aquí alguén que o coñece, que parece ser que vostede tiña unha moza antes de quedarse cego, pero despois vostede podía ir á casa sin necesidade de ver. Non sei, é algo que me apuntan aquí. Sí. Podía irme la moza... Apunta el nivel. A moza terminou sendo muller. Sí. Apunta el nivel. Pero como facía o señor? Pois iba. Ou tivera xuntamento, tiña que eu xuntarela. Unha das dúas cousas. E atinaba, sí. Atinaba. De maravilla. Eu sabía canos que había que pasar saltar por encima deles, pero eu iba igual. Saltaban as canos todos. Sí. Bueno, pois eu de verdad que me apetecía seguir falando. Mire, vou dicir unha cousa. Usted é un cego que ve. Bueno. Sí, eu sei, supoño que quedar cego a esa idade, cando xa disfrutara coa vista de moitas cousas, e logo perdelas que é terrible, non? Pero eso que ve vostede é que desgraciadamente ademais quedou aí enterrado, solo ve vostede. Sí, pois sí. Solo ve vostede, nin siquiera nunha foto se diría mellor. No, porque que non sei se hai, si te situas aquí e miras hacia non sei que, no camiño quedaba tal, marcaba esos e iba situando as casas. Que maravilla. Sí, pero non iba só a casa da que terminou sendo muller. Iba máis, xo. Iba os vecinos tamén. Pero non mocear entre todas. Outras cousas. Agora que se falou aí das costureiras, a miña casa iba por ser unha costureira. Tiña un mozo, pero bueno, o mozo ainda vai máis tarde. Resulta de que tiña un hermano, e fixo de xeito uns calzoncillos, e solamente o sacou cando se acabou.
Daba un compañero. Como os outros. No, é aquí costureiras. É que eran vos. No, vos seríos... Bueno, sabes cando se comuna? E logo esa costureira tiña un mozo. Sí. Un día fuimos a ver, ela estaba cosendo. Foi a casa de un amigo que estaba cosendo ela. E dixolle ela, Miguel, dixe alguna vez as brajas das mulleres? Dixo, non. Dixo, pois aí a tes. E dixo, jamás volví xunta dela. Dixo, esa é sinvergüenza. E dixo, o Miguel, pero que lle mostrou a que estaba facendo ou a que tiña posto. A que estaba facendo. Eu, pois, eu tiña que mostrar outra. Claro. Bueno, pois ímolo deixar aquí, Eladio, moitas gracias. Bueno, se as notas non me fallan, creo que xa toda a xente que había prevista pasou. Falta Toño Cabarcos. Toñito. Toñito, sobre Toñito. Disculpa, teño tantas rayas aquí que non sei. Con teu permiso vou contar unha historia túa tamén, unha pequena. Non parece que non dixen contaste. Bueno, Toñito de Ferpo, que ese non? De Ferpo, sí. Antonio Lorenzo. Berra, que quero que... A ver si me tengo... Berra es como una casa. Ah, sí. Aquí es un poquito más allá. Ahí está. Sí, así. Así. Vou contar solamente un detalle de... Que lama. Me parece que non contou. Yo contar despois na casa. É curioso. Ao quedarse cero, na casa de familia, eran labregos. Entonces, pois, botaban trigo e tal. Deu o tempo de recoller o trigo. Empezaron, viña tormenta. Era tormentoso o día. Empezaron todos a cortar, pero quedou sin cortar todo. Quedou unha parte. Entonces, tuveronse que retirar que era de noite xa. Entonces, outro día, vamos a amanecer a cortar, a ver se hai suerte non chove. Cando volven outra vez a cortar, estaba todo cortado. Sabe que non cortou? Este señor, Eladio. Ven a segunda parte, interesante. Cando lle dicen a familia, pero Eladio, como cortaches isto de noite? E contestou, é que para min é de noite sempre. Sí. Que me quere preguntar. Eu poderia contestar hasta os 90 anos, máis para... Queremos que nos contes como eran as feiras nas Pontes cando ti eras un cativo. As feiras eran como consecuencia da vida que había, hai que era un cambio brusco comparado con hoxe, non había Endesa, non había empresa, era un pueblo, unha comarca labrego ao centro cerro. Entonces, había dúas feiras, e todo o comercio, o 90% do comercio do mes, se facía en 2 días no ano. O día 1, que era feira, e o día 15, que era feira. Ese día había, nosotros teníamos comercio, entonces facíamos, o mes facíamos en 2 días, como o resto do pueblo todo. A xente viña a vender, daquela non había, non sei como chamarlle, jubilacións, vamos a deixar en jubilacións. Entonces había que buscarse o cocido traballando. Vendíanse cerdos, criábanse cerdos para vender, matábanse os cerdos, había que vender o xamón, o bacón, para despois comprar outras cousas, etcétera. Entonces, motivado por todo isto, o día de feira era, oiga,
a lo grande. Sí que vou contar unha anécdota. Berra. A pesar, non chamemos miseria, porque era unha vida, pero na casa era un comercio de ferretería. Entonces era no 40 e pico, en plena crisis económica. Entonces chega unha familia que non teño inconveniente en dicilo porque é honrada. Chega unha familia ali ao comercio, oiga, facíanos falta tubería de plomo para unha traídas para as casas, se usaba plomo nada máis. Nosotros tínhamos unha relación con unha empresa que facía plomo de Asturias, a Real Compañía Asturiana de Vinas, tiñamos contacto xa meu abuelo. Entón, todo era con cupos, racionado, todo, pero vamos, nosotros recibíamos bastante mercancía desa. Chegan estes señores ali á casa, por día da feira, oye, facíanos falta esta tubería, podedela conseguir? Sí. Cantos metros necesitades? Tanto. E cando podedes facer con ela? Non, témoslo na casa. Coincidía que viñan coronas de plomo, pois hoxe hai nas casas que recibimos hai pouco. Bueno, pois necesitamos tal cantidad. Como tal cantidad? Sí, necesitamos tal cantidad. Era unha cantidad que para nosotros era desorbitada, moi grande. Bueno, pues nada, de acuerdo. Pois conocíamos a este xente. Non volvo a repetir que eran da Touza. Entonces, iban a retirar cando se iban, que era ao anoitecer. Chegaron, canto vale? Tanto. Íbamos pensar que iban pedir a pagar en plazo. No, a pagar en un momento. Entonces, fomos comer. Era a última da mañá, comíamos unha tarde, viñeron por o plomo, porque desconfiábamos, a pesar de que era xente conocida, pero levaron o plomo pagaba todo ao contado, pero esta xente, a ver que fai, hai que mirar, chegan ali, está o plomo aí, canto é? Ras, era unha cantidad, que eu non recordo a cantidad, pero era desorbitada para unha venta así normal. Entonces, lle digo, eran 3 irmãos, me parece, e digo yo, pero vamos a ver, como facedes isto? Pero facedes en que sentido? Como tedes estes cartos para isto? Moi fácil. Como moi fácil? É que vendimos pola mañá non sei cantos ferrados de trigo. É dicir, que cavaban na roza, eles cavaban na roza, traballando como negros, e os cartos aparecían vendendo trigo que trouxeron para a feira, sin pedir nada a un banco, nin pedirlle aos amigos, solamente sudando e arreando. E con isto xa cambia. Unha pregunta, pa que era tanto, supónse, esa cantidad enorme de plomo? Bueno, estamos falando de enorme, de 200, 300 metros ou 400 metros. Para levar agua para casa. Porque tiñan antes a auga, traíana en tubería de grés. Empezouse con tubería de grés. E xa se foi desconfrontando, e non funcionou. Entón, o que facían era repoblar, poñer a mesma tubería, pero de plomo. De unhas fontes, alá no monte. Moi ben. Pregúnteme, a ver, que me pregunte. Eu voulle facer a pregunta que lle fixo o Manuel ao principio. Cal era? Ele empezou preguntando por como eran as feiras e tal, e usted contou un pouquiño e foise ao asunto do negocio, que me parece ben. Pero, quero dicir, as feiras cambiaron moito. Daquela, aquí o que circulaba era o que producía a xente do redor, e agora hai feira. Que diga como era antes e como é ahora xo. Ali, antes era traballar todo o mundo, volvo a dicir que non había jubilacións,
nin había os ingresos que entraban na casa, era o que se traballaba na familia. Entonces había igual que hoxe ricos e pobres, non sabe? Sabe usted como é iso? Creo que sí. Había xente que traballaba e xente que non traballaba, uns dicían que tiñan máis suerte, outros menos suerte, etcétera, etcétera. O que viña aquí viña a vender. Normalmente comprar viña despois de vender na feira, o cocho, o trigo, as patacas, isto, collían os cartiños e iban a Casa Cabarcos ou a casa de non sei quen a comprar o que eles facía falta, o carburo, compran produtos que hoxe xa desapaceron do mapa. Ese era a feira, non había máis feira que ese. Moi elemental, Incluso recordo eu. Eso que son un novo. Mira comparado comigo. O que pasa é que eu non son de aquí. Por eso, era general. E isto estamos grabando para contarlle ao mundo, non só os das Pontes. Vamos a ver, usted que foi comerciante, tivo toda a vida. E foi o seu traballo. Xa meu abuelo. Xa seu abuelo, tiña o mesmo negocio, Sí, ferretería. Continúa. Despois puxemos nosotros, a muller e nós puxemos, éramos 3 hermanos, separámonos e eu puxemos un comercio que toda vez funciona. Aos 90 anos ainda funciona. E quero tamén dicirlle outra cosa, quero morrer funcionando, non quero jubilar. Estou contestando máis do que me preguntan. Está de moda. Cando chegues a casa... A ver que é. Algo dixo a señora, non sei se a vos é malo, pero algo dixo. Cando chegues a casa... A señora. Antonio, gustaríame que nos contaras como eran as idas e venidas do teu pai cando estaban aquí. Entón, teño que meter xa a contar a miña familia. Podese contar porque non é ningún secreto. A miña mãe era filla da ferretería, de Cabarco. Casouse con un señor moi formal, pero traballaba en Cuba, precisamente viuda de Vivos, a de Curros Enrique. Esa foi miña mãe, unha delas. Esa foi tudo. Miña mãe non quería que o seu marido estuvera en Cuba, que viñera para aquí, que aquí había donde traballar. Pero por circunstancias da vida, pues foi demorando, pasou casi toda a vida alá. E miña mãe aquí. Viña cada 7 anos, e cada 7 anos facía un fillo. Nosotros somos, meus irmãos, somos produtos deses viaxes. Viña aquí volvía outra vez, outro. Parou. E que máis, che vou contar? Foi iso, que traballando nunca nos faltou nada. Vamos, nunca nos faltou nada de comer, nin de vestir, nin nada, sempre non podemos contar mal da vida porque nos foi ben. E tuveche un irmão que se foi a Cuba tamén? O irmão maior colleu no 36, porque colleu no 36 a meu pai aquí. Veu en enero, febrero, a primeiro de ano. Entón colleu no 36, o país de Julio, empezou a pedir xente, soldados para a guerra. Meu irmão tiña 16 anos, máis ou menos. E meu pai tiña que volver para lá, porque deixou o negocio funcionando. Entón, avisaron, non? Tiña amistades por aí. Dixen, arrancan que este é o último barco que sale para lá. E colleu o meu irmão, porque xa entraba nunha edad de que tiña problemas para tal, e arranca con el, e quedei eu con miña mãe, que máis depois outro irmão. Entón, se prestió. Entón, miña mãe, suspirando por meu pai toda a puñetera vida. Esa era a vida total. De color de rosa non fui sempre, non sabe. Non nos faltaba de comer nin de vestir, eso non, pero o resto, viuda de vivos. Viuda de vivos. E tanto. Bueno, pois imos porque xa levamos, xa vexo retorcer, xa xente nas cadeiras. Moitas grazas. Sí. Un momentillo, por favor. Pero non é prolongarse. Nosotros nos gustou moito viaxar. A señora Manxeu, con decirle que viaxamos por todo o mundo. Entón, nos gustou viaxar para aprender.
a ver como vivían noutros lados, a ver se podíamos copiar de cousas que non... A primeira vez foi a Francia nunha Vespa, que xa sabe o todo mundo. Pero iso nos abreu os ollos. Nosotros, cando chegamos a Francia na Vespa, pasamos ir un para lá, un mundo, oio, non conocíamos eso. Oio, un supermercado, nunca viremos un supermercado. Oio, o plástico, nunca viremos o plástico negro. Oiga, pero o plástico negro. Iso nos deu ganas de viaxar. Bueno, depois, no comercio, vou aprender o que podo. Chegamos no comercio que temos agora, cogimos a representación de Ajuria, que era maquinaria para a agricultura. Entón, íbamos ás feiras a Zaragoza, todas as feiras íbamos a... Chegamos a unha feira, e me dice o encargado, oye, non te marches a Marcos, que quiere el jefe, viene de Bilbao, y quiere hablar contigo. Coño, ¿el que quiere? No te marches. Mañana que quiere comer contigo. ¿Qué pasa? ¿Qué es usted? Venga para acá. Dígame usted, nas Pontes en su zona, un grupo de, o que chamamos un caserío, vamos, un lugar, donde hay 4, 5 o 6 señores. Cuénteme usted cómo hace esta gente para vivir. Yo pues oiga, ¿cuántos tractores tiene? Duas ou tres cousas me preguntou. Depósitos da leite. Entonces, estuve contando, pues a ver, no, una zona que usted conozca así bien perfecta, pues a ver, Pontoibo, dice, me parece que fue Pontoibo. Bueno. Entonces dice, ¿cuántos tractores tienen? Pues mire, son 5 casas o 6 tractores. Y después, ¿cuántos depósitos por leite para recoger o leite? Pues mire, tienen 6 depósitos. Alarmado, dice, pero ¿será posible eso? ¿Será posible eso en su pueblo? Que con un tractor solo serviría para todo, es un centro de... Esto es para decir cómo somos nosotros. Bueno, pois, moi brevemente, o primeiro, darvos as gracias a todos os que intervistes e para non facer máis largo isto, non vou dicir os nomes de todos os que intervistes e tal. Moitas gracias aos que viñestes de público, de acompañantes. Isto é unha polafía, contar historias, cada unha as que sabe, as que se acorda, a súa experiencia, etc. Mándolle a... Onde vai Lois? Mándolle a Lois, que é máis novo. Unha vez ao mes. E despois, especialmente agradecidos a Manuel, a Marisol e a Ume, en xeral, decirvos que non sei, nun prazo non moi longo, 2 meses máis ou menos, pode ser 3, depende de outras circunstancias, todo o que pasou hoxe aquí, editaránse os vídeos, subiránse á página web. Estaredes informados porque eu a través de vos pedirei os nomes completos dos que interviron, pedirei vos máis información, non? E logo, cando se suban, pois xa vos avisarei para que o difundades e o trasladadedes e tal. Como non me debo enrollar, e como non tiñamos previsto, pero como vos portastes ben, aplaudistes moito, tivestes paciencia, moita paciencia. Temos aí uns refrescos e uns pinchiños para que non marchedes para a casa dicindo que viñestes a seco. Viñestes a mantir. Moitas gracias e hasta hoxe.